Boa tarde a todos e a todas. Retomamos a sesión vespertina coa terceira e última moción presentada polo Grupo Municipal da Marea Atlántica sobre eólica mariña, a que consta presentada unha emenda de sustitución do Grupo Municipal do Partido Popular. Ten a palabra a señora García. Perdón, foi transaccionada entre ambos. Pois aceptada e transaccionada xa a emenda, ten a palabra para defender a moción a señora García. Sí, moitas gracias. Boas tardes. A Marea Atlántica chegalle a alarma dos sectores vinculados ao mar, sobre todo nos eidos da pesca e da conservación da natureza, tamén do transporte, pola irrupción da enerxía eólica mariña. É unha irrupción que sorprende as administracións públicas cos deberes en facer. Os deberes en facer é sen unha vía para canalizar as solicitudes que xa se están presentando e sen ter aprobado un plan de ordenación que o que ten que facer é ordenar eses usos do mar e tentar que uns aproveitamentos non colisionen cos outros. O obxectivo ten que ser maximizar as oportunidades que abre a enerxía eólica e minimizar os impactos negativos que os ten e non son menores. Os precedentes que temos en Galicia non son bons. Os precedentes podemos observar xa no desembarco da eólica terrestre, pero tamén na proliferación de minicentrais hidroeléctricas no seu momento, ou incluso na minería, ou incluso na expansión do eucalipto, que as pautas siguen sendo as mesmas. Se descubre un recurso que promete pingües beneficios, chegan empresas privadas, fundamentalmente, xa non só locais, senón un pouco de todo, incluso transnacionais, a explotar un recurso que colisiona con outros usos, se estragan os recursos naturais que xa existen aí e se estraga tamén cos aproveitamentos que estaban previamente nese lugar e cando ese recurso se esgota ou se deteriora, pois a empresa de turno marcha e nos deixa aos demais a factura e os deterioros dese recurso que se explotaban. Agora chega a enerxía eólica mariña en forma de enormes proxectos. Primeiro foi o que se asentaba en riba dos escaladoiros de San Cibrán e San Brandán, agora é o Parque Eólico do Nordés non só afectan a esas áreas onde se implantan, senón que a través das liñas de media e de alta tensión pois seguirán trasladando os seus impactos terra adentro. Isto está presentando diferentes problemas. O primeiro problema que detectamos é o do atropelo, porque xa son solicitudes que se están presentando sen que a Administración teña sentadas as bases para ordenar estes aproveitamentos. O segundo problema que se detecta é a tremenda dimensión dos proxectos. No Parque Eólico do Nordés, que é o último que está así de actualidade, pois estamos falando de 1,2 gigavatios de produción de potencia eléctrica e de 268 kilómetros cuadrados de parques eólicos. Se aquí en realidade temos medo de que se xeren uns riscos para outros usos que está habendo alrededor dos aproveitamentos marítimos, sería lóxico
aplicar un principio de cautela e unha implantación progresiva e non con estas dimensións que estamos observando. O terceiro problema que temos é esa colisión con outros usos preexistentes entre os que están pois, o aproveitamento pesqueiro, a conservación da natureza, e nos guste ou non, son recursos móviles que se desprazan, tanto os peixes como as especies, como as aves, non están quietas nun sitio, e iso vai haber que telo en conta tamén. E o cuarto problema que nos atopamos pois é o reparto xusto das cargas e dos beneficios. E aquí o que está pasando é que Galicia se erixe como comunidade productora de enerxía que carga cos impactos e as desventaxas deste aproveitamento, mentres que outras comunidades, outras xeografías, pois son netamente consumidoras e se aproveitan pois dese equilibrio desigual, digamos. Do que sí estamos a favor, pois é das premisas que sentamos nesa transacción a que se suma tamén o Partido Popular, cuestión que celebramos e que se plasma pois en que ten que haber unha análise detallada dos proxectos para avaliar o seu impacto e a colisión con outros aproveitamentos. Ten que haber unha ordenación dos usos do mar con participación pública, con diálogo que implique aos sectores afectados. Ten que haber un obxectivo claro de protexer a pesca e a biodiversidade mariña xa neses plans de ordenación. Ten que establecerse unha moratoria na tramitación de parques eólicos mentres non se aproben os plans de ordenación e pedimoslle tamén ao Concello da Coruña, que está emprazado a informar destes parques eólicos, que se pronuncie neste sentido con estudios rigurosos. Isto que, de alguma maneira, se pode acordar sobre o papel, ten que ter o seu reflexo na práctica e emplazamos a Xunta de Galicia que demostre a súa intención na tramitación do que lle incumbe, que están sendo os parques eólicos terrestres. Entendemos que aí é un bon momento de aplicar as mellores prácticas e de demostrar que o que se di tamén se corresponde co que se fai. De momento, facemos unha valoración bastante crítica do que está sendo a tramitación da enerxía eólica xa terra adentro. Por parte da Marea Atlántica, nada máis, pedimos o voto para a nosa moción e doulles as gracias por anticipado. Moitas grazas, señora García. Turno para a señora Faraldo. Grazas, alcaldesa. Fomentar as enerxías renovables en Europa é, por suposto, unha cuestión fundamental, pero surde un problema non previsto fai uns anos, que debe levar a unha posición clara e crítica frente a este modelo que comeza a impoñerse da man dun capitalismo verde dominado polos mesmos oligopolios enerxéticos de sempre. Por suposto, este desarrollo das enerxías renovables non se apoia no principio de sostenibilidade ambiental, sino nun mecanismo de supervivencia para que estas grandes empresas poidan manterse o estatus de poder económico e influencia institucional. Debe preocuparnos que o novo modelo enerxético que xurde durante a transición ecolóxica non conte coa planificación estatal e a participación do sector público necesarias para asegurar a consistencia do proceso. A moción que hoxe presenta a Marea Atlántica é generalista e para nós aprobable, polo que imos a votar a favor, sin duda. O primer punto é algo que xa se contempla nos POEM, nos Plan de Ordenación dos Espacios Marítimos. Insistir sobre elo é unha reiteración que non está de máis. En cuanto ao segundo punto, ao proxecto Nordés, o propio proxecto inicial presentado pola empresa di zonificación estratégica del espacio marítimo, en espera de la aprobación definitiva de los POEM, que establecerán los usos permitidos en el mismo, se prioriza como criterio general la localización del parque dentro de las zonas definidas por el borrador de los POEM, o que non é motivo para que non se poida alegar contra o proxecto polos impactos en materia ambiental e económica na pesca. De feito, un dos fallos do Plan de Ordenación dos Espazos Marítimos, ao nos entender, é non ter en conta o corredor das aves máis alá das zonas protegidas pola Rede Natura, e que desde Podemos así o manifestamos a nivel estatal porque o consideramos inaceptable. De feito, se se fixera ese corredor, sería motivo suficiente para non poder poñer instalacións eólicas mariñas na costa galega. En cuanto á emenda do PP aceptada, pois mellor agora que a corrección, pois porque anulaba nun principio, a primeira, un punto importante, entendíamos, que era que o goberno local presente alegacións coa colaboración
coa elaboración dun informe riguroso sobre os impactos do proxecto. Remato lembrando que existe unha alegación que fixeron colectivos ecoloxistas suliñando a vulneración nas normativas internacional, europea e nacional o incumprimento do procedimento establecido no Real Decreto 1028-2007 do procedimento administrativo para a tramitación das solicitudes de autorización de instalacións de xeneración eléctrica no mar territorial, onde desenvolvan a falla de xustificación de vida do proxecto e de xustificación de localización e a falla de caracterización da costa galega por parte do Ministerio e da avaliación dos resultados derivados desta opacidade, así como denuncian tamén a vulneración da Convención sobre a conservación das especies migratorias dos animais silvestres. Por lo tanto, ese informe que está a man de calqueira sería un informe importante para ter en conta. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. O que se propón nesta moción son os mínimos exixíveis a hora de valorar a implantación de parques de enerxía eólica mariña na costa galega e, por tanto, anticipo o voto favorável do BNG. Somos un país, pese aos continuos recortes, que é unha potencia pesqueira. A economía relacionada directamente co mar é o segundo sector económico de Galiza. O sector marindustrial representa o 10% das nosas exportacións. Galiza representa máis do 10% da actividade pesqueira da Unión Europea e o 9% dos empregos no sector. 120.000 persoas no noso país viven da pesca ou en actividades inducidas pola mesma. Alén da súa importancia económica, a pesca é un elemento da nosa cultura e identidade. Imos renunciar á pesca. Imos renunciar tamén ao potencial dos nosos portos como motor económico do país, porque polo corredor marítimo de Fisterra circulan 44.000 buques ao ano, os que hai que sumar ao tráfico marítimo que ten como orixe ou como destino os 5 portos de interese xeral e os 90 portos pesqueiros e comerciais dependentes de Portos de Galiza que temos no noso país. Fago estas preguntas porque todo isto é dificilmente conciliável coa instalación de parques eólicos mariños. Temos unha plataforma continental moi curta en comparación coa dos países europeos que teñen estas instalacións e cunha elevadísima densidade en canto aos aproveitamentos productivos e o tráfico marítimo que soporta. A instalación de aeroxeradores na nosa plataforma continental dificultaría o tráfico marítimo nun corredor que xa ten o triste récord de ser o de maior sinistralidade de Europa. Impediría o uso de determinadas artes de pesca. Nos países onde existen estas instalacións, estableceuse a exclusión da actividade pesqueira nunha distancia de 500 metros arredor do espazo delimitado polos aeroxeradores e doutros 500 metros no traxecto dos cables submarinos á terra. E a propia Comisión de Pesca do Parlamento Europeo advirte que o ruído infrasónico destas instalacións e os campos electromagnéticos xerados polos cables submarinos poderían ter efectos negativos sobre as especies mariñas. Pero, ademais, hai outra razón. Que retorno económico tería para o país esta actividade productiva? Enerxía máis barata? Non. Seica é un pecado que haxa unha tarifa eléctrica galega. Reinvestimento no país dos beneficios? Non. Detrás están grandes multinacionais e fondos de investimento. Os beneficios emigrarían. Postos de traballo? Tampouco. A creación de postos de traballo limitaríase á fase de construción e instalación e, chegado ao caso, á fase de desmantelamento. Fora diso, destruiríanse máis postos de traballo dos que se crean. Postos de traballo inducidos, vencellados o desenvolvemento dunha industria de componentes? Tampouco. Ou non lembramos o que pasou con Siemens Gamesa nas Somozas ou con Vestas en Viveiro. Pasou o mesmo que na película de Woody Allen. Toma o diñeiro e corre. Chuparon as subvencións públicas para despois trasladar a produción a outros países. Iso sí, queren seguir forrándose, esquilmando os nosos recursos. Castelao decía, estamos fartos de ser unha colonia. Por esta razón, o BNG vai votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Rodríguez.
Ben, boa tarde a todos. A verdade é que tiña previsto comenzar felicitando ao Grupo Municipal da Marea por os notables avances na súa relación co Grupo Socialistas. Hai un mes, escasamente, falaban tímidamente dun clima político máis propicio, que non deixaba de ser aquel nos estamos coñecendo. Agora xa declaran públicamente nas redes sociais que colideran o diálogo co tecido social, que isto é xa como collerse da man pola rúa, non? A cousa vai ben, quen sabe, eu mesmo, pois, estando San Valentín polo medio, sei que esperaba que para o próximo pleno, pois, incluso puideran traer aquí un orzamento, que xa vai tempo, non? Pero me quedo preocupado despois de ver como se desenvolveu a votación dos asuntos relacionados coa estación intermodal. Porque, claro, dicía o señor Villoslada, ser socios non significa estar de acordo en todo, pero sí no importante. E claro, o CHOAC votaron en contra. O Porto tamén están en contra. A Intermodal volven a votar en contra. Home, unha cousa é que, como dicía Shakespeare, o curso do amor verdadeiro nunca foi doado. Pero, bueno, o problema é que, mentras vostedes están a esfollar a Margarita, a cidade avanza sen dúbida hacia a máis total e absoluta decadencia. E os únicos pasos que non se dan nesa dirección, e o saben vostedes, señores do Goberno, e o sabe tamén a cidadanía, son cando é este grupo, o Grupo Popular, o que co seu voto salva as cousas importantes da cidade. Entrando xa ao tema da moción, agradecer ao Grupo da Marea Atlántica a disposición para poder acadar a transacción. Certo é que vostedes pois non teñen, porque así decidiron os galegos, representación no Parlamento de Galicia, pero esa non era razón dabondo para desvotar o acordo acadado o pasado 25 de maio, nunha proposición non de lei que era literalmente o texto da nosa emenda. Un acordo que, por certo, a pesar de ser sustancialmente o mesmo que hoxe imos aprobar, pois o que votou en contra o Bloque Nacionalista Galego. En todo caso, nos alegramos de que hoxe cambien esa política de oporse sistemáticamente a calquera desenvolvemento de enerxía sostible de xeito incondicional e, bueno, pois incorporen a facelo de xeito ordenado. Votaremos a favor. Coincidimos con que a pesca é para Galicia un sector esencial, tanto económica como culturalmente, un patrimonio que hai que protexer, e por eso se incidía nesa cuestión esa proposición non de lei. Coincidimos que a enerxía eólica é unha oportunidade que debe ser regulada e ordenada para aproveitar ao máximo a súa potencialidade, pero tamén para evitar os impactos negativos na pesca e na biodiversidade, e por iso tamén así o recollía claramente o acordo parlamentario. E, sobre todo, votaremos a favor porque compartimos a preocupación do sector pesqueiro ante como se están a desenvolver a tramitación por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica dos plans de ordenación do espazo marítimo, que son os documentos que determinarán as zonas nas cales se poderá estudar a instalación de parques. Porque o sector vota en falta que se lles protexa, como si se prevé, por exemplo, para as zonas de elevado valor ecolóxico, as zonas de elevado tráfico marítimo, a entrada aos portos de interese xeral, as zonas nas que se realizan exercicios militares ou aquelas onde existan pecios ou restos arqueolóxicos submarinos. Aí sí se exclúe, evidentemente, eso. E, polo tanto, o sector pesqueiro, con toda razón, considera que a pesca extractiva tamén debería ser posta a salvo deste desenvolvemento. E, aínda por riba, pois o que é todavía peor, esta preocupación se ve agravada porque, pese a que estes plans aínda non están aprobados, senón que están en fase de resolución de alegacións, o propio Ministerio inicia o trámite de avaliación ambiental de determinados proxectos. Por iso consideramos tamén moi acertada a idea de incluir unha moratoria para que o Goberno, pois, en tanto non estean aprobados e haxe un desenvolvemento posterior, pois, evidentemente, non se abra a tramitación ningún deses parques. E, polo tanto, pois, coincidimos, como coincide o Goberno galego, en que a prioridade agora mesmo ten que ser planificar, que debe facerse conxuntamente polo Estado e pola Xunta, tal e como propuso o presidente Feijóo ao seu recente encontro coa ministra Rivera, e que deben de terse en conta os intereses de todas as partes coa fin de garantir o equilibrio e a compatibilidade coas actividades pesqueiras e a preservación do ecosistema. E por iso o noso voto favorable, con unha única salvedade, evidentemente, que sorprendeume a referencia da señora Faraldo ao capitalismo verde e aos oligopolios enerxéticos, pero aínda existen. Pero isto non era co que iban a acabar vostedes cando chegaran ao goberno. Levan 2 anos, Póñanse esa tarea, ou é que asaltar os ceos era outra cousa. Mais nada e moitas gracias. Grazas, señor Rodríguez. Turno para a señora Fontán por parte do Goberno. Sí, gracias, señora alcaldesa. Lóxicamente, imos votar a favor desta moción. Celebramos o acordo entre ambas as dúas
dos grupos, tanto máis canto que entendíamos dentro do primeiro momento que ambas as dúas, tanto a emenda como a propia proposición, podían ser perfectamente compatibles. E vou lembrar aquí que a Estrategia de Enerxía Renovable Offshore da Unión Europea trazou un marco regulatorio para a expansión do desenrolo da enerxía eólica mariña, establecendo un obxectivo de 300 gigavatios deste tipo para o 2050. É dicir, 25 veces máis do que conta hoxe a Unión a través dos casi 120 parques instalados en Francia, Alemania, Países Baixos e mesmo o Reino Unido, aínda que non perteneza xa á Unión Europea. Todos eles nutren desta enerxía renovable a millóns de fogares. O marco regulatorio en España ten como base o Plan Nacional Integral de Enerxía e do Clima, a propia Lei do Cambio Climático e Transición Enerxética e, por suposto, ese Plan de Ordenación do Espacio Marítimo da Zona Noratlántica a que fai referencia na súa moción a Marea Atlántica. Na nosa terra, contamos coa cadea de valor completa do sector eólico, o que nos abre un escenario único para ser quen de convertirnos nun hub industrial e de desenrolo tecnolóxico vencellado a este sector e que pode xerar nos vindeiros anos, aí de Sinto, señor Jorquera, moitos postos de traballo directos e indirectos. Non en vano, en pleno período da caída da produción nos nosos asteleiros, a fabricación de jackets mantiveron activa a Navantia e a construción de barcos de apoio ás plataformas eólicas fixeron o mesmo con Barreras. Pois, máis, se dun lado podemos situar o pulo que acadarían os recursos de construción naval, enxeñería civil, materiais constructivos, xestión portuaria, industria marítima auxiliar, universidades e centros de investigación, equipamentos eléctricos, etc. Non é menos certo que, de outro lado, temos que situar necesariamente o sector de pesca, marisqueo, mesmo o tráfico marítimo mercantil e o turismo, que, por suposto, son para nós moi importantes en Galicia, así como a conservación dos espacios naturais. Mais non podemos nin debemos confrontalos porque a conxunción ordenada de todos eles conducen ao mesmo obxectivo, a conservación do noso planeta. Canarias, Cataluña, Cádiz e Galicia temos a capacidade de construir os 85 parques eólicos mariños offshore de 200 megavatios que España necesita para cumprir cos obxectivos europeos e, sobre todo, repito, sobre todo para descarbonizar o noso sector enerxético, loitando así contra o cambio climático. O Plan de Ordenación do Espacio Marítimo, os oportunos permisos de impacto ambiental sustentados nos informes técnicos e a necesaria e imprescindible participación dos sectores afectados son os que deben garantir a segura convivencia e desenrolo de todos os sectores afectados neste reto de presente e de futuro a prol do noso planeta. Así pois, e como non pode ser outro xeito, apoiamos esta moción. En este camiño, xa decimos dende agora que sempre adoparán o goberno de Inés Rei para facer aquilo que redunde en beneficio, por suposto, das nosas costas, do noso sector pesqueiro e de toda a economía galega. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señora Fontán. Procedemos á votación desta moción unha vez que está aceptada e transaccionada a emenda presentada. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Remata aquí o turno de mocións da Marea Atlántica. Grazas ao Grupo Municipal. Iniciamos xa o debate das mocións do Partido Popular. A primeira delas para evitar o desmantelamento do aeroporto de Alvedro. Hai unha emenda de sustitución do Grupo Municipal Socialista. Señora Cendán, ten a palabra. Sí. Uno de mis maestros políticos, que hace no mucho se sentaba donde está usted, señora Rey, solía decir que escuchar es el primer paso para tomar buenas decisiones. Usted, doña Inés, no escucha. No nos escuchó en julio de 2020, cuando tuvo que recurrir a los penaltis para aprobar con el voto de calidad la modificación del contrato de Vueling. No se escuchó ni siquiera usted misma en el Pleno de septiembre de 2020, cuando usted y su grupo político respaldaron una moción que resultó aprobada por unanimidad, instándose a sí misma a trabajar por la recuperación de Alvedro. ¿Recuerdan aquella moción? En ella, usted se instó a sí misma a, primero, mantener la conexión con Londres, cancelada al menos hasta el año siguiente. Segundo, recuperar la base de Vueling para que sus aviones durmiesen en Alvedro y que sus tripulaciones, entonces ya en ERTE, pudiesen recuperar sus empleos. Tercero, asegurar el mantenimiento de las frecuencias con Madrid y Barcelona en las mismas condiciones que hasta ahora, dos destinos fundamentales para el tejido socioeconómico local. Y cuarto, negociar con Volotea. ¿Se acuerdan ustedes de Volotea? Para que continuase uniendo a Coruña con Bilbao tras haberse despedido de nuestro aeropuerto de forma anticipada y con todos los billetes vendidos.
Hay las mociones, esa ciénaga en la que habita el papel mojado. No nos quiere escuchar ahora tampoco, año y medio después, cuando constatamos el desastre que ha supuesto su gestión para Alvedro durante todo este tiempo. Hemos perdido la base de Vueling porque no escucha. Hemos perdido el primer vuelo a Barcelona porque no escucha. Hemos perdido 4 de las 7 frecuencias con Sevilla porque no escucha. Hemos perdido Gran Canaria, Tenerife, Palma de Mallorca y Bilbao porque no escucha. Y hemos perdido Heathrow y Charles de Gaulle porque no escucha. Escuchar a la oposición no tiene efectos secundarios. Consulte con su farmacéutico. Le digo más. Expertos en sentido común recomiendan practicarlo siempre que haya ocasión. Y ocasiones de escuchar a la única oposición real que queda en este ayuntamiento, señora Rey, no le faltan. Pero si no quiere escucharnos, escucha al comité de empresa de Alvedro, a los trabajadores amenazados de despido, a sus familias desesperanzadas por un futuro incierto, a la plataforma Alvedro Vuela Más Alto, cuyo único interés es ver despegar a Coruña desde su aeropuerto, a la Cámara de Comercio, que ya ni siquiera asiste a las reuniones de la Junta de Gobierno del consorcio, a los empresarios, a los operadores turísticos, a su propio gerente de turismo, señora Rey, cuya contratación tantas peripecias le obligó a realizar. Asistíamos hace una semana en una emisora local a su esfuerzo por tratar de convertir la apuesta de su alcaldesa por Alvedro en un acto de fe. A pesar de que ni a su representación en público nos invitó, valoramos la sensibilidad del señor Naranjo, que se ha tenido que tragar el sapo de defender en público una gestión, la suya, que no defendería ni el menos escrupuloso de los abogados. No enreden más, no traten de ahogar nuestro SOS con una enmienda a la totalidad vacía e insustancial como la que hoy tratan de colocarnos. No contentos con el aldraxe de Vueling, celebramos su constante desprecio regalándole casi 1 millón de euros por habernos relegado a la segunda división de la conectividad aérea. Lo peor, doña Inés, es la cara que se nos queda. Alvedro se nos va de las manos, se nos escurre entre los dedos. Le hemos advertido de cuál sería la siguiente zancadilla. Nuestro aeropuerto se convertirá en un juguete de control remoto dirigido desde Peinador. Por no mencionar esa ayuda directa de 2 millones de euros que Vigo sí consigue, mientras que usted no, para mejorar la competitividad de Vigo como destino turístico. Pronto en Alvedro solo quedará un cajero automático en el que retirar algún billete. Vaya usted a saber dónde. Y después, ya ni eso. Se estudiará en los libros de historia, si los guardianes de la memoria histórica así lo consienten, y lamentaremos con nostalgia aquellas luchas victoriosas por romper el techo del 1 millón de viajeros. Creo firmemente que estamos a tiempo, pero necesitamos que el Gobierno local alce el vuelo y emprenda una defensa activa, decidida, constante y tenaz de nuestro aeropuerto. Necesitamos que la alcaldesa nos escuche, también en Alvedro. Gracias. Moitas grazas, señora Cendán. Señora Faraldo, seu turno. Grazas, señora alcaldesa. É inevitable non sentir preocupación pola situación do aeroporto de Alvedro, en tanto que, ademais, todas as semanas amanecen cunha noticia sobre o aeródromo que supón algunha pérdida para o mesmo. Pérdida de voos, pérdida de postos de traballo, pérdida de compañías aéreas, pérdida de frecuencias, pérdida de destinos. E cando xa parecía que pouco máis quedaba por perder, aparece na prensa a creación dun centro multidependencia en Vigo que podrá controlar hasta 3 aeroportos mediante a construción dun centro de control remoto para o tráfico aéreo. Noticia que creou alarma entre a cidadanía e moitas entidades locais, pois apunta a unha mellor degradación dos servizos do aeroporto de Alvedro, ademais de non parecer recomendable un control aéreo sin contacto visual directo coas pistas, controlando entradas e saídas de avións a 150 km de distancia mediante cámaras instaladas na pista. Esta alarma levou o noso diputado Antón Gómez Reino a elevar esa inquedanza á mesa do Congreso o día 28 de xaneiro. A espera do seu tratamento, claro que este Concello debe presionar nesa dirección para que Alvedro non perda a súa torre de control do tráfico aéreo e claro que se espera do noso Goberno municipal que tome as medidas oportunas e traballe arreo para, canto menos, recuperar o volume de voos e pasaxeiros que Alvedro está perdendo. Sin embargo, votarei a favor da emenda do PSOE porque é moito máis ampla que a do PP en canto non focaliza nunha soa compañía aérea, senón na recuperación xeral do crecemento do aeroporto. Non sin antes destacar que, por outra parte, non deixa de ser unha ironía que o propio goberno local se inste a sí mismo a traballar.
Dito todo isto, pois nada, o meu voto a favor da emenda. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. Ainda que sexa quizá excesivo o rótulo desta moción que fala do desmantelamento do aeroporto de Alvedro, compartimos a preocupación do Grupo Popular coa situación do aeroporto. Dubidamos que fose acertada a estrategia que se seguiu con Vueling e, por dubidar, até dubidamos de que o Goberno local e o novo xerente do Consorcio de Turismo teñan nin tan sequera unha estrategia. Ante a chegada da alta velocidade a Galiza e o seu impacto no tráfico do noso aeroporto, como se ten que reposicionar Alvedro? Creemos que é evidente que hai que reforzar as conexións que non teñan como orixe ou destino Madrid ou que exixan escala en Madrid, potenciando outras conexións que teñan a Coruña como cidade de destino e atendendo outras necesidades que existen na nosa área e que as conexións con Madrid por tren ou avión non resolven. Nese sentido, ofrécenos dúbidas que se subvencionasen os voos con Canarias, porque iso apenas repercute en atraer visitantes a Coruña dende as Canarias, repercute, iso sí, en facilitar que dende aquí se vaya de vacacións a Canarias. E creo que non é iso o que hai que asignar os nosos recursos. E para atender outras necesidades que existan na área da Coruña e que as conexións con Madrid non resolven, era estratégico manter a conexión con Heathrow. Porque esa conexión non só daba servizo á colonia galega no Reino Unido, nin o fluxo de turistas e visitantes entre Galiza e aquel país, senón que ademais era unha conexión estratégica para o noso tecido empresarial. Heathrow é un dos hubs de voos intercontinentais máis importantes do mundo. A conexión a Coruña Heathrow permitía enlazar vía Londres cunha ampla oferta de voos a Estados Unidos, Asia, África e outros destinos. E por ese motivo, o enlace con Heathrow non é sustituível polo enlace con Gatwick. Pero o Goberno municipal aceptou que Vueling incumprise coas súas obrigas e optou pola rescisión do anterior contrato e o resultado, pese a que Vueling seguirá percibindo máis de 800.000 euros en convenios, é que perdimos a conexión con Heathrow. E Vueling pecha a súa base de operacións na Coruña, o que ademais impedirá que se manteña o voo de primeira hora a Barcelona, outra conexión de grande importancia para o noso tecido empresarial. Como nos preocupa de se concretar que deixe de controlarse o tráfico aéreo do aeroporto dende Alvedro. Pareceríanos un disparate porque, aparte da deslocalización de postos de traballo, optar por un modelo de control remoto no que se prescinde da presenza física e do control visual significa dar un servizo de peor calidade coas implicacións que isto ten nun tema tan sensível como o control do tráfico aéreo. Un disparate a sumar a outros moitos. Por exemplo, aínda que na Coruña temos un observatorio meteorolóxico con excelentes profesionais e un importante coñecemento adquirido, hoxe en día boa parte das predicións meteorolóxicas de Galiza en terra fanse dende Madrid. E tamén se fan fora as predicións meteorolóxicas para a navegación aérea que afecta aos nosos aeroportos. A estes absurdos conducen os esquemas centralistas, en este caso tamén os esquemas privatizadores, porque quero lembrar, señoras e señores do Partido Popular, que a ENA foi privatizada nun 49% polo Goberno Rajoy e dentro dese proceso que non foi responsabilidade en exclusiva do Goberno Rajoy, tamén teño que decirlo, tamén se privatizou a xestión dos servizos de control aéreo en determinados aeroportos. Alvedro, un deles. Daquellos polvos, estos lodos, di o refrán castelán. Mais, en calquera caso, compartimos a preocupación do Grupo Popular, compartimos no básico, no sustancial, os contidos desta moción e, por tanto, anuncio o voto favorável do BNG. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para Marea Atlántica, señor Lema. Moitas grazas. Decía a alcaldesa Inés Rei durante a campaña electoral de 2019 que os resultados de Alvedro lle parecían mellorables. Tendo en conta que ese foi o ano do récord histórico de pasaxeiros e todo o que veu despois, non acabamos de comprender que lle parecían mellorables, pois a xestión do seu goberno desde a súa toma de posesión ata hoxe non foi máis que unha sucesión de fracasos que parece non ter fin. Fagamos un pouco de memoria. No ano 2019, Alvedro batía récords de pasaxeiros, sendo o terceiro aeroporto da rede AENA que máis medraba e o segundo no acumulado anual co ano anterior de 2018.
Nesa altura, contábamos con mellor conexión internacional de Galicia, o voo diario de ida e volta con Heathrow, sempre cunha ocupación media superior ao 90%, e peza esencial na mobilidade para os negocios. É dicir, a conexión da Coruña con Heathrow formaba parte dos recursos cos que contaba a nosa cidade para atraer a actividade económica ou fixala na nosa comarca. Esa conexión está hoxe perdida. A súa substituta, Gatwick, coa que a Coruña conectará agora con 4 frecuencias semanais, está lonxe de ofrecer as mesmas prestacións que Heathrow, o aeroporto europeo con maior conectividade internacional. Non é posible exagerar, por tanto, a importancia desta perda do gran aeródromo londinense para a nosa cidade, a verdadeira xoia da coroa do noso aeroporto, aquel que lle otorgaba un estatus verdadeiramente internacional e que era unha peza esencial, como antes dixemos, no desenvolvemento económico da nosa cidade. A súa perda tentouse compensar en balde, como dixemos, coa de Gatwick, e sacando pola vía de urxencia un concurso para a conectividade con outras capitais europeas, que a vista dos seus resultados podemos considerar tamén un rotundo fracaso. Así, a conexión con Orly, o aeroporto secundario de París, ao que podemos voar os mércores e sábados, alguén coñece unha persoa que vai de vacacións un mércores e volve un sábado, non soluciona ningún dos agudos problemas que hoxe padece Alvedro, pero si vai sumar un novo fracaso, o dunha ruta que non vai funcionar. Porque se houbera que conectar con París, o aeroporto escollido debería ser o Charles de Gaulle, e non o Orly. Compraron vostedes o que lles venderon, non o que a Coruña precisa. Un novo fracaso pouco ponderado foi tamén o deserto nas ofertas para conectar a Coruña con Múnich, Frankfurt ou Ámsterdam. En serio, vostedes non teñen en conta a merma que para a nosa cidade supón que un concurso destas características fique deserto. Non son vostedes conscientes de que é sempre mellor evitar este tipo de situacións? Ou é que simplemente o que pretendían vostedes era quedar ben, cubrir o expediente? En tal caso, erran vostedes completamente. O que precisa a Coruña son feitos e solucións, non manifestar impotencia nin expresar desexos frustrados. Tamén tardaron vostedes o indecible en darlle unha solución contractual á situación de Volotea, outro dos grandes logros do ano 2019. Unha conexión con Bilbao que funcionaba de maravilla que vostedes estragaron durante un ano, pois non foron quen de sacar un contrato ou un convenio para esa ruta en 2 anos. 2 anos co perfil do contratante prácticamente baleiro. Tampouco podemos considerar un éxito, desde logo, a conexión coas Canarias, que a partir de agora vai a operar a compañía Vinter. Esta é unha conexión coa que antes xa contábamos de sitio gratuito e pola que a partir de agora imos pagar aos coruñeses e coruñesas 250.000 euros anuais. 250.000 euros gastados en financiar as vacacións dos nosos concidadáns nas illas. Realmente pensan vostedes que este debería ser o objetivo na promoción da conectividade aérea da Coruña? Pero as desgrazas non rematan aí. O mes pasado, Vueling levantaba a súa base na Coruña, poñendo así fin, de xeito dramático, a unha estancia de máis de 12 anos na nosa cidade. A súa marcha supuso, ademais, a perda de 30 empregos directos e un número indeterminado de empregos indirectos. A pesar das nosas advertencias e consellos, feitas desde a honestidade, a boa vontade e a defensa dos intereses comuns da nosa cidade, unha actitude que, desde logo, nós nunca topamos nos partidos de oposición que nos tocaba gobernar, a pesar diso, acabaron vostedes por estragar a que debera ser unha relación comercial sólida e fructífera para as dúas partes. Non souberon vostedes conservarla de ningún xeito, mesmo facilitaron a súa ruptura accedendo a rescindir o contrato que vinculaba con Alvedro. Hoxe, ademais, vemos como a perda da base supón tamén a perda da primeira conexión do día con Barcelona. Outro golpe máis ao xa delicado estado de saúde do noso aeroporto. E como todo podía peor, e non hai mal que por ben non veña, acabamos de saber estes días que o tráfico aéreo de Alvedro pode acabar regulándose desde Peinador, no que pode constituir xa o verdadeiro golpe de gracia para o noso aeroporto. En definitiva, señora alcaldesa, por todas as razóns expostas, vémonos obrigados a apoiar hoxe a moción que presenta o Partido Popular e a rexeitar a súa emenda. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Pecha o debate o señor Borrego. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todos e a todas. É pouco tempo para explicar exactamente cal é a situación de onde vimos e a onde vamos. Por iso vou intentar sintetizar un pouquiño que o que está pasando e que o que se está facendo e por que se está facendo. O Goberno municipal traballa na potenciación de Alvedro e nas necesidades de conectividade aérea da cidade da Coruña. Non traballa para ningunha empresa privada en particular, por complexa que sexa a conxuntura operativa, económica ou comercial da mesma. Eu pensaba que isto non o iba a vivir, pero parece que chegamos agora a moción fake do Partido Popular tras o rechazo dos barrios pola estigmatización e el alarmismo que ustedes exaxeraban e agora toca, parece ser, alarmar con respecto ao aeroporto de Alvedro. Podemos empezar por falar, se queren,
polo plan estratégico previo a chegada incluso deste goberno que definía cales eran os destinos de interese polos que había que traballar na cidade. Podemos seguir falando polos análisis de axencias especializadas contratados polo Consorcio de Turismo precisamente para avaliar o impacto que sufría Alvedro pola COVID en comparación con outros aeroportos de similar tamaño nacionales e internacionales. Podemos seguir falando polo plan post-COVID que se plantexou para preparar precisamente a recuperación. Por distintos planes de sostenibilidade turística con análisis específicos da AFO para Alvedro e que, ademais, están cumplindo precisamente as súas proxeccións de recuperación no último trimestre do ano pasado, na recuperación das rutas domésticas non troncais como se contrataron hai pouco, e que, poderíamos seguir falando de toda a documentación que coñecen os grupos agás o BNG en directo, que moitas veces os coñecen diferido, que forman parte do Consorcio de Turismo, porque o que a señora Gallego decía o día 20 de xaneiro nun xornal con respecto a que o goberno da nosa alcaldesa non tiña proxecto ningún e, sin embargo, anunciábamos unha contratación millonaria, pois esa contratación millonaria, como tamén os planes de sostenibilidade, votounos a favor a señora Cendán, que forma parte do Consorcio de Turismo. Non nos inventamos nada. Por certo, contratación de 9,2 millóns de euros que se basa na concurrencia, na transparencia, que se fai non para conveniar nada, senón para conquerir promoción turística da cidade en base á conectividade aérea. O sea que, señores do Partido Popular, denuncian que non temos plan, pero, por outra parte, votan os plans, non? Podemos empezar tamén por comparar o dato de crecemento de Alvedro entre decembro de 2021 e decembro de 2020, con un redor dun 130%. Podemos empezar tamén polas falsedades dos destinos perdidos dos que fala a súa moción, porque cando falan que se perde Gran Canaria, eu non sei se saben que se acaba de contratar, incluso con conectividade con todas as illas. Bilbao, eu non sei se saben que se está contratado tamén. O sea que perder destinos, non sei a que destinos se refiren cando falan deses, ou de Valencia. E, desde logo, se queremos que falen da base de Vueling, hai que falar con certo coñecemento de causa, non? Na base, en Alvedro, non pernoctan avións desde hai casi 2 anos, igual que ocorre en Santiago, Valencia, Alicante, Madrid e Oviedo. E o achacan a xestión da nosa alcaldesa, pero, igual teñen que mandarlle esta moción tamén a Alfredo Cantelli, non sei se saben que é alcalde de Oviedo e que é do seu partido, ou a José Luis Martínez Almeida, que é alcalde de Madrid, tamén é do seu partido, porque en Madrid, en Oviedo, as bases de Vueling tampouco están, e, por exemplo, en Madrid perden a conectividade con París e con Roma. Non sei se lles parece este un dato para comparar o que temos agora en Alvedro con conexións xa contratadas con París e con Londres, por exemplo. Sobre o control de operacións remotas, nada máis que saber que se está montando un centro que é capaz de facelo. A partir de aí tamén se manifestou a nosa alcaldesa totalmente a favor de que se manteña o control visual en Alvedro polas súas propias características tamén, non só pola defensa dos empregos polos que tamén traballamos. Mire, fala vostede de escoitar. Me vai permitir un breve párrafo que lle remite a nosa alcaldesa, dona Inés Rei García, que tamén ten nai, por moitos anos, e que di: nuestra más sincera enhorabuena por las acciones lideradas por el Ayuntamiento de A Coruña en los últimos meses. Creemos que las iniciativas en materia de conectividad aérea, promoción de destino, servirán para contribuir decisivamente a esa esperada mejora de la actividad y situar a Coruña como un destino atractivo para todo tipo de turismo. Esto nos lo dicen desde el Convention Bureau en nombre de las 50 entidades que van a hacer un destino sostenible, amable e inteligente gracias al trabajo municipal. Si quieren les paso la carta. Escuchar. Asociación Galega de Axencias de Viajes. O acto de presentación en Madrid serviu para mostrar que a cidade herculina dispón dun estudiado plan turístico para ser líder. Non lles vou ler toda a carta. Hai que escoitar, hai que deixarse de mentir e de manipular a realidade. E, por suposto, hai que ser propositivos, porque precisamente deixo vai a nosa emenda á moción, de que hai que seguir traballando por Alvedro, nas rutas, nos destinos, nos horarios, nas conexións, na mellora da pista, na ampliación do que faga falta, porque, como dixo a señora alcaldesa xa en máis dun discurso, Alvedro é estratégico para esta cidade. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Non aceptada a emenda do Grupo Socialista, se votará en primeiro lugar a emenda e despois procederemos á votación da moción de non prosperar. Votos a favor da emenda presentada polo PSOE. 11. Votos en contra.
Queda rexeitada. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas, queda aprobada. Segunda moción do Partido Popular para revitalizar a cidade vella. Consta unha emenda presentada pola Marea que xa foi transaccionada co Grupo Popular. Ten a palabra o señor Coira. Muchas gracias. Volver y volver una vez más a la Ciudad Vieja. El mes de noviembre del 2019, en este pleno del Ayuntamiento, se aprobó una moción por unanimidad de todos los grupos que había sido transaccionada con dos de ellos, Marea Atlántica y el Partido Socialista. Esta moción, originariamente presentada por el Partido Popular, solicitaba determinadas actuaciones que eran urgentes y necesarias para este entorno de nuestra ciudad, tan querido por todos. Implantación de servicios, recuperación de la pavimentación, iluminación, señalización turística adecuada, reforma del mobiliario. También se proponía en este documento un plan de revitalización que se basaba fundamentalmente en 4 ejes relacionados con temas administrativos, culturales, urbanísticos y socioeconómicos. Eran actuaciones necesarias y urgentes que lamentablemente hoy están sin realizar, fruto de la desidia y de la inacción de Inés Rey y del Grupo de Gobierno Socialista. 2 años, 2 meses y 2 días después, ese compromiso que habíamos sido capaces de adquirir todos los grupos políticos en este pleno a través de una moción que aprobamos por unanimidad, que daba esperanza e ilusión a los vecinos y residentes y usuarios de la Ciudad Vieja, hoy por hoy queda en nada. Como tantas otras mociones que se aprueban en este pleno y que después quedan en un cajón. Del plan de revitalización que se proponía para la Ciudad Vieja, nada sabemos. De la Mesa de la Ciudad Vieja, nada sabemos. De implicar a todas las administraciones para encontrar inversiones públicas y privadas, nada sabemos. Hoy volvemos a solicitar a todos los grupos políticos el consenso para activar, revitalizar e impulsar todo tipo de acciones y programas transversales que conviertan a la Ciudad Vieja en el espacio de disfrute atractivo para los residentes, para empresas o para negocios, ya sean actuales o futuros, y para todos los visitantes, muchos de ellos de la propia ciudad que vamos a pasar por sus plazas y calles y muchos otros que vienen a visitarla de otras ciudades. La Ciudad Vieja es una joya de esta ciudad. Es obligación de este Ayuntamiento dotarle de todos los recursos necesarios para hacerla más confortable para sus residentes y más visible y accesible para todos. Las necesidades y demandas son conocidas por todos. Recuperar para todos este espacio, parte importante de la historia de la ciudad, que alberga todo tipo de instituciones, universidad, fundaciones, zonas residenciales, negocios, museos, todo tipo de instalaciones y de edificios dignos de visitar cuando uno se acerca a esta ciudad del noroeste español. Se propone instar al Gobierno municipal a convocar la Mesa de la Ciudad Vieja, como espacio en el que, entre todos, se pueda elaborar un plan director o un documento que valga para solucionar todos los problemas que hoy tiene la Ciudad Vieja. Instar al Gobierno a poner en valor el enlosado histórico de las muchas calles y plazas de la Ciudad Vieja que hoy por hoy se encuentra deteriorado. Eliminar el cableado en el aire, un plan de instalaciones para instalaciones integrales, propuestas de uso que hagan los vecinos para el espacio en veeduría, apertura de las naves del Metrosidero, recuperación de espacios públicos de parques y jardines, normativa específica para la rehabilitación de edificios en la Ciudad Vieja, ya sean para residencia o para actividad económica, un plan de comercio específico para la zona, un plan de movilidad que permita que sea más accesible moverse y acercarse a la Ciudad Vieja, con una zona perimetral que sea accesible y con adecuados aparcamientos para todos los que quieran acercarse. Un programa de fiestas que ponga en valor el entorno de la propia Ciudad Vieja. Un programa específico, como no, para el Rosario, la patrona de la ciudad, pero también en San Juan, en Navidades, en Carnavales. Un programa social específico para las personas mayores que viven en la Ciudad Vieja y que necesitan también el apoyo de este Ayuntamiento. Y todo esto envuelto en un plan de dinamización que incluya
todo tipo de ayudas para que todo este plan o estas actuaciones transversales se puedan, en medio o largo plazo, ir ejecutándose. Insisto, es una pena, llevamos 2 años, 2 meses y 2 días perdidos. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Señora Faral, do seu turno. Grazas, señora alcaldesa. O noso criterio, desde o primer día, e así tive ocasión de dicilo neste pleno en varias ocasións, é que non dudaríamos en apoiar medidas e propostas para os barrios que fosen positivas para os mesmos e contasen co apoio dos e das interesadas. Por eso, sempre que hai unha moción deste tipo, conta co meu voto favorable de saída, afianzados e tras consultar cos representantes da veciñanza, como foi o caso, estos ou estas confirman o noso posicionamento. Esta é unha moción ambiciosa. O digo porque moitas das cuestións que plantexa son de profundidade e longo recorrido. É dicir, non teñen a inmediatez doutras propostas para barrios que, aínda despois de aprobadas, siguen no limbo dos xustos. Pero este non é un plan, é un plan de plans, co cual xa se augura maior lentitude. Para uns veciños e veciñas da cidade vella, sobre os que xa planea, sobrevoa a decepción. Levan meses chamando a todas as portas do Concello sen éxito. A Concellería de Benestar Social para a recuperación da atención social no centro cívico que obriga a xente do barrio a desplazarse a Monte Alto. A Concellería de Medio Ambiente para tratar, entre outros, o tema do Plan de Acción en materia de ruído. A Concellería de Urbanismo para coñecer se a rehabilitación do barrio rematou cos arreglos na Rúa do Rosario, estando como están pendentes outros comprometidos, como, por exemplo, a Rúa Damas, entre outros. Solicitaron incluso en varias ocasións a convocatoria da Mesa da Cidade Vella, sin que a día de hoxe ninguén contestara. A última en outubro do ano pasado. Continuas chamadas e mails que se perden no silencio dun concello que parece alleo ás inquedanzas deste vecindario tan cercano xeográficamente e ao tempo tan lonxano para o Pazo de María Pita. Proxectos xa feitos que só precisarían desempolvarse como as naves de Metrosidero, orfos, sin ni sequera alternativa. O edificio da Rúa Veiduría, punto importante para a rehabilitación da zona, sen determinar os usos finais, pero, sobre todo, sen escoitar as necesidades do barrio para poder dar mellores respostas. Centro de día, espazos para a mocidade, lugar de encontro e reunións, parte incluso museística. Había incluso unha proposta para reservar unha zona para a Casa da Muller. Hai 2 palabras claves que parecen rotas na cidade vella: consensuar e participar. Parécenos que o mellor plan comezaba poñendo en práctica estas 2 verbas. E parécenos tamén que a emenda de Marea Atlántica se axustaba mellor á realidade do barrio porque falaba xa de proxectos xa diseñados. Pero estando como está xa transaccionada e consensuada co Partido Popular, pois nada máis que decir que imos a votar a favor. Grazas. Moitas grazas, señora Faral. Do turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. Hai unha frase que me chamou poderosamente a atención na exposición de motivos desta moción. Falan de intervir decididamente na rehabilitación da cidade vella, como fixeron cidades como Oviedo. Chámame a atención porque hai exemplos máis cercanos. En Galiza hai exemplos de rehabilitación e revitalización de cascos históricos que mesmo son referenciais. Un deles, Pontevedra, pese á resistencia no seu momento da dereita pontevedresa aos plans do goberno municipal. Mas dito isto, coincidimos en que a cidade vella, a antiga cidade alta, necesita dun plan ambicioso de revitalización. Foi unha boa iniciativa do anterior goberno municipal a peonalización, mas a peonalización non abonda se non se acompaña de outras medidas de rexeración e dinamización deste espazo urbano singular. Creo que é necesario admitir que na Coruña este reto é máis complexo. O normal é que a cidade vella este no corazón da cidade. As cidades foron medrando arredor do seu núcleo primixenio medieval, mas na Coruña, polas características do espazo xeográfico sobre o que se asentou a cidade, non foi así. A cidade foi medrando, ocupando o istmo, e estendéndose pola parte continental até ficar a cidade vella desprazada do centro da urbe. Pero, pese a iso, a cidade vella ten un enorme valor patrimonial e un grande potencial que en absoluto está aproveitado.
Moitos visitantes da nosa cidade, por exemplo, descoñecen a súa riqueza monumental ou os museos e centros comerciais que alberga, a información e a sinalética é enormemente deficiente, é necesario potenciar que na cidade bella existan equipamentos e actividades que actúen como focos de atracción para que non só as persoas visitantes, tamén as coruñesas e coruñeses acodan a elas, pero a cidade bella non pode convertirse simplemente nun decorado ni nunha cidade museo. Ten que ser un barrio para vivir. E para iso son necesarias actuacións integrais que atendan as súas distintas necesidades, impulsando a rehabilitación de vivendas, a dinamización do pequeno comercio, mellorando a oferta sociocultural orientada especificamente a veciñanza do barrio, dotando a cidade bella de servizos dos que actualmente carece. Por tanto, coincidimos coa necesidade de revitalizar a cidade bella e coas principais liñas que se propoñen e anuncio, en consecuencia, o voto favorável do BNG. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moitas grazas. Pois, bueno, con matices, pero temos que decir que estamos de acordo co espírito desta moción e como finalmente pois, a nosa emenda foi integrada, votaremos favorablemente tamén a esta moción. A Cidade Bella non pode seguir en stand-by 3 anos e 8 meses despois da súa peonalización o 25 de xuño de 2018. Compre continuar coa folla de ruta acordada no pasado mandato, cando o único casco vello galego que quedaba por peonalizar avanzou de maneira indiscutible. A peonalización era unha bella demanda dos residentes e dos comerciantes da zona, sobre todo cando dende o ano 1984 a Cidade Bella foi declarada BIC como conxunto histórico-artístico. Foi un proceso de peonalización o que fixemos en 2018 participado e que contou coa colaboración activa de todo o tecido social do barrio. Constituíuse unha mesa, a Mesa da Cidade Bella, que lamentamos que leve sen ser convocada dende xullo de 2020, a pesar das reiteradas solicitudes por parte dos seus integrantes. Definiuse tamén no pasado mandato, nun proceso de participación inédito na cidade, un plan de usos e modelo de xestión para un novo equipamento público para a mocidade nas naves do Metrosidero, que lamentablemente seguen pechadas e sen data estimada de apertura. As naves do Metrosidero están chamadas a ser un equipamento de escala urbana e metropolitana que contribúa a reconectar o casco histórico co conxunto da cidade e a súa contorna, así como a rematar coa carencia de espazos para a mocidade nunha cidade como a nosa. Elaborouse tamén no pasado mandato un plan de revitalización e dinamización para o casco histórico. Un documento encamiñado a impulsar e mellorar a calidade de vida na Cidade Bella e que propuxo o deseño e implementación de medidas de dinamización e revitalización do barrio a través da mobilidade, o espazo público, a rehabilitación e vivenda, políticas de medio ambiente, turismo, economía, ámbito social, cultura, equipamentos públicos e todo pensado dende unha participación social activa. A posta en valor do espazo público da Cidade Bella foi e é un elemento fundamental. Este espazo público foi redescuberto grazas á eliminación dos vehículos que durante anos alteraron este espazo público. É unha das liñas fundamentais de actuación necesarias de cara a que os habitantes da Cidade Bella podan desfrutar dunha maneira plena desta xoia da cidade. Nesta liña, no pasado mandato, quedaron redactados proxectos de penalización e reurbanización da Rúa Damas, Nosa Señora do Rosario e Curtaduría, así como o proxecto de mellora do Xardín Histórico de San Carlos. Mención particular tamén a necesidade de posta en valor do enlosado histórico das rúas da Cidade Bella e o respeto necesario para calquer traballo de mantemento destas valiosas pezas de losa granítica. E tamén ao proxecto Eirón, parque infantil nun espazo singular ao carón da Fundación Luis Seoane. A Cidade Bella, como digo, é un conxunto de patrimonio tanxible e intanxible que a totalidade dos coruñeses sinte como propio e considera digno dun coidado e dunha atención específica. O corazón da cidade, o seu núcleo máis antigo e, como tal, depositario de boa parte dos seus sinais de identidade. Un barrio que atrae, pola súa especificidade, a veciñanza de todos os demais barrios da cidade, pero tamén a xente da comarca, do resto de Galicia e a turistas en xeral. En todo o proceso de revitalización urbana tamén son fundamentais as políticas de rehabilitación e de vivenda.
máis determinantes aínda no caso do casco histórico, encamiñadas a fixar poboación e a frear posibles procesos de especulación e xentrificación. Nesta liña merece especial atención a situación na que se atopa a actualidade o barrio, coa alza dos prezos da vivenda, así como o crecente incremento das vivendas turísticas no barrio. Temos que lamentar que o balance neste mandato sexa tan pobre, parecenos inexplicable que se teña eliminado o punto de atención social que funcionaba no centro cívico, que se este renunciando á interlocución social no barrio e á participación social, que este prácticamente desmantelada a Mesa da Cidade Bella, que se manteña nun caixón o plan de revitalización e dinamización e que non se este contando tampouco co tecido social no barrio para a definición dos usos do futuro equipamento da veduría. Pedímoslle ao Goberno local que rectifique, que miren para os barrios e que tamén miren para a Cidade Bella. Máis nada, grazas. Moitas grazas, señora Delso. Pecha o debate a señora Cabanas. Gracias, señora alcaldesa. Quisiera empezar esta intervención agradeciendo al Grupo del PP la recuperación de las mociones de barrios, ya que nos ofrecen la oportunidad de explicar a los ciudadanos y ciudadanas nuestro modelo de gestión y a la vez recordar, aquí falta mucha memoria, todas las intervenciones que se han realizado y se están realizando por parte de este Gobierno barrio a barrio. En esta ocasión, además, me atañe muy directamente, ya que se trata del lugar donde nací, jugué y crecí, y es también en el que se están criando mis hijos, con lo cual traen ustedes a este pleno un espacio que conozco perfectamente. Me resultó muy llamativo una frase que utilizan en su parte expositiva, y es que hablan de que la ciudad vieja se ha convertido en una zona poco atractiva. Increíble. Una ciudad vieja que tiene magia en cada rincón, una ciudad vieja que enamora a nuestros turistas, una ciudad vieja que concentra cultura, arte, historia, arquitectura, una ciudad vieja patrimonio de todos los coruñeses y coruñesas, de todos los que la queremos, la paseamos, habitamos y hacemos nuestra como ciudadanos orgullosos del lugar en el que vivimos y que mejora día a día gracias al trabajo realizado por este Gobierno, que va desde el intenso borrado de pintadas, casi 400, a un plan integral de limpieza, pasando por un mantenimiento y trabajo de reforma y recuperación de varias de sus calles, entre ellas la reurbanización de la calle Nuestra Señora del Rosario, todo ello con una inversión superior al 1 millón de euros. La calle Cortaduría y el entorno de la Fundación Luis Seoane tienen en estos momentos aprobadas reformas y reurbanizaciones de carácter inminente, lo que significa que se realizarán en las próximas semanas, por valor de medio millón de euros. Cada una de estas actuaciones también lleva implícito el arreglo y adecuación del cableado. Se han realizado mejoras en la movilidad demandadas por los vecinos, como por ejemplo la salida desde la calle San Francisco a la Maestranza. También se está llevando a cabo el plan de dinamización del área Rexurbe, con el que llevamos trabajando con la Xunta desde el 2020. Otro logro de este Gobierno ha sido conseguir financiación del 1,5% cultural para la rehabilitación completa de la Casa Veduría, casi 3 millones de euros para que la Ciudad Vieja cuente con un gran edificio multiusos con más espacio para el centro cívico, centro de día con comedor, sala de exposiciones, cafetería, zona de juegos, sala de estudios para alumnos universitarios, auditorio, salas para vivero de empresas y unos espacios destinados para las oficinas técnicas de rehabilitación del concello. Una obra clave para la revitalización y dinamización de la Ciudad Vieja. Respecto a la fibra óptica a la que hacen referencia, lamentablemente lleva más de 6 meses paralizado el borrador del convenio para su implantación en la Xunta de Galicia. Eso es cosa suya, lo cual está perjudicando a las vecinas y vecinos de la Ciudad Vieja. Tampoco podemos olvidarnos de los jardines. Se está adecuando el Jardín del San Carlos, lo que redundará en el aumento de visitas a la zona. También se han arreglado el Jardín de Santo Domingo y está en marcha un proyecto para la mejora de la Plaza de Azcárraga, nuestra Plaza da Fariña, teniendo en cuenta las especiales características de la misma, como zonas sombrías y cierres muy dañados. Por otro lado, el contacto con el tejido asociativo y representativo de la Ciudad Vieja es constante.
no solo a través de las mesas de movilidad, que por cierto fueron 2, no una como indican ustedes, sino que, y sobre todo, por medio de las diversas reuniones que se mantienen con ellos y consensuando cada acción. Por lo que respecta a la dinamización comercial, a través del convenio firmado con la FUC, la Asociación de Comerciantes de la Ciudad Vieja puede poner en marcha proyectos específicos, además de los ya organizados por el Concello. Y es llamativa su petición de recuperar el rosario. Cuando fueron ustedes, señoras y señores del PP, los que eliminaron esta festividad dejando a la Ciudad Vieja y a la ciudad entera sin sus fiestas patronales. Pero nuestra alcaldesa ya ha anunciado que este año el rosario será festivo y se hará una gran fiesta para celebrarlo y poner esta celebración en el lugar que merece, y así piden los vecinos de la Ciudad Vieja. Más de 6 millones de euros se invertirán en este mandato para que esta Ciudad Vieja, que ustedes consideran poco atractiva, siga actualizándose y reinventándose, demostrándose así el compromiso de nuestra alcaldesa Inés Rey con la recuperación de nuestro querido casco histórico. Votaremos a favor de la moción. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Cabanas. Transaccionada a enmenda presentada por la Marea Atlántica, procedemos a votar esta moción. ¿Votos a favor? Muchas gracias. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción presentada polo Grupo Popular para a eliminación de alusións personais nas placas conmemorativas. Hai unha enmenda de adición do Grupo Municipal do BNG. Ten a palabra a señora Gallego polo Grupo Propoñente. Muchas gracias, señora Sobral. Todos los plenos traemos mociones de algún barrio. No sé si se ha dado cuenta lo sorprendente es que la concejala de barrios ni siquiera se haya enterado. En fin, las placas conmemorativas se colocan con la finalidad de dejar constancia de un hecho para el futuro, recordar una efeméride, rendir homenajes, destacar la presencia de algún invitado relevante o dar nombre a un espacio o edificio. Las actuaciones de la Administración son, por su propia naturaleza, públicas y de todos, por lo que este tipo de placas deberían llevar poco texto, solo necesario a fin de facilitar la lectura de los posibles interesados y evitar alusiones personales a los miembros de la corporación o gobierno municipal del momento, debido a que las actuaciones municipales, obras, homenajes, etcétera, son de todos los ciudadanos y en muchos casos el resultado del esfuerzo y del trabajo de diversas personas anónimas muchas veces y sin las que sería imposible llevarlas a cabo. Hay que evitar personalismos. Era una vieja costumbre que figurase el nombre del alcalde o autoridad que inauguraba, pero como tantas otras costumbres ha quedado obsoleta. El BNG presenta una enmienda de adición a esta moción que obviamente no vamos a aceptar. Rotero para retirar únicamente las placas que hacen alusión al presidente Fraga. La apoyará el Partido Socialista, igual que apoyó retirarle los honores en el mandato pasado. Qué pena que el vicepresidente Quintana no haya inaugurado nada en esta ciudad, que igual hasta tenía también su nombre por ahí. No pedimos que se tache ningún nombre de los que ya están, no pedimos que se malgaste el dinero público retirando ninguna placa para poner otra. Lo que pedimos, bueno, por supuesto, si se retiran uno, se retirarán todos o ninguno, pero lo que reclamamos es que se corrija algo que está más que anticuado y que interpretamos como un desmedido afán de notoriedad. Al respecto, el Gobierno de la Xunta de Galicia tomó la determinación, bajo la presidencia de Alberto Núñez Feijóo, de no incluir alusiones personales de quien las inaugura en las placas conmemorativas de las obras ejecutadas por la Administración autonómica. Ya en este pleno municipal, en enero de 2012, se aprobó una moción al respecto de forma unánime, con el voto a favor del Partido Popular, PSOE, BNG, Izquierda Unida, partidos que formaban parte de la corporación en ese momento, y desde esa fecha, que yo recuerde, no volvió a figurar el nombre de ningún alcalde hasta que Xulio Ferreiro inauguró la única obra que hizo, tarde, mal y con sobrecoste. La cubierta del Estado de Razor, se acordarán de esta foto, la placa que colocó su nombre y apellidos. También en esto Inés Rey le copia, faltaría más. Planta una higuera procedente de la casa familiar de Rosalía de Castro, aquí está, la higuera todavía está creciendo, pero su nombre sí que se ve. Coloca un monolito en memoria de Rafael Várez y le pone su nombre. Aquí está ya con Xulio Ferreiro y aquí está. Entrega una placa a los familiares de los héroes del Orzán y pone su nombre. Creemos que esto no procede, no procede. Pero para colmo, hasta el atril que se utiliza,
que antes tenía solamente el escudo de la ciudad, ahora pone alcaldesa da Coruña. O sea, es excesivo todo este afán de protagonismo. En este paso, el día que inauguren algo de verdad, retiran la estatua de María Pita y colocan una suya. Imagínense si llega a inaugurar el Polideportivo del Castrillón, el Remanso, Santa Lucía, que no será el caso, y les ponen su nombre o tal vez el suyo y el de la portavoz de La Marea, siendo alcaldesa Inés Rey y vicealcaldesa María García, por ejemplo. En este bipartito armonioso todo es posible. Obviamente ya se cae al suelo. Bueno, no nos pongamos nerviosos. No es un tema vital para la ciudad, obviamente. Por supuesto, se cayeron dos. Que falta Celemín. Sí. No es un tema vital para la ciudad, obviamente. Por supuesto, hay cosas mucho más importantes como la seguridad ciudadana, el empleo, etcétera, etcétera. Pero sí creemos que hay que corregir este anticuado afán de protagonismo que no le corresponde a ningún miembro de la corporación, ni de esta ni de las futuras. Por todo ello, instamos a la alcaldesa a no incluir referencias personales a los miembros de la corporación o del Gobierno municipal en las placas conmemorativas de actuaciones municipales, obras, homenajes, recursos, etcétera. Suponemos que votarán todos a favor, como ya hicieron en 2012. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Turno para a señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. A simple vista parece idónea a moción, sobre todo para unha recién chegada como a min. E, ademais, porque trae a colación un acordo aprobado, adoptado, no pleno de xaneiro do 2012, no que as forzas políticas da Corporación do Concello naquele momento, PP, PSOE, BNG e Esquerda Unida, aprobaban unha moción a tales efectos, desterrar esta modalidade tan pueril de deixar os nomes dos políticos en placas conmemorativas pagadas a cargo do erario público. E aquí cada quen quería seu minuto, seu espazo de gloria, dándose situacións para burla xeneral, como inaugurar un ascensor, ata codazos para ver quen sae na placa, decisións polémicas como a do inaccesitable alcalde de Vigo, Abel Caballero, que decidiu aparecer el só nunha placa de inauguración do Auditorio Mar de Vigo. Pero antes de que o PP celebre esta xenialidade do alcalde vigués, lembrarlles que a súa conta temos unha boa ristra de inauguracións en Galicia que darían para máis dun libro de anécdotas. E placas co nome de Manuel Fraire Ibarne para alicatar todo o Gallas e a Catedral de Santiago. Por iso, celebraríamos que se aceptara a emenda do BNG. De feito, despois da publicación no DOGA do 14 de setembro do 2014 do Código Ético Institucional da Xunta de Galicia, onde, efectivamente, no capítulo 6, os principios xerais establecían que as placas conmemorativas e de identificación que sexan colocadas en actos inaugurais organizados pola Xunta de Galicia e as entidades instrumentais das dependentes non incluirán en ningún caso nomes ou referencias persoais a altos cargos e membros do Goberno, senón denominacións xenéricas institucionais. O paso seguinte, recomendable ao noso entender, sería deixar de inaugurar con personalidades políticas as obras básicas dun país, neste caso o galego, obras en moitas ocasións que incluso se inauguran sen rematar. Falando de evitar personalismos e protagonismos indebidos, ao ano seguinte de aprobar precisamente esta resolución, o señor Feijóo dedicouse a inaugurar todo inaugurable, dando lugar a comentadísimas imaxes, entre elas a de él, Ana Pastor e varios altos cargos inaugurando un marcador de pedra nun punto kilométrico da AP9, aplaudíndolle a unha pedra e ante unha obra aínda inexistente. Xa non comento os saltos de alegría da pasarela de Marineda de Beatriz Mato, que, por certo, aos 5 meses de inaugurar, tuvo que ser reparada polos baches. Non sei se dos saltos ou se, como ben dixo o señor Feijóo, pola chuvia, porque se ve que non contaban que en Coruña chove. Bueno, dito todo isto, este para nós é un novo exercicio impúdico de certo cinismo do PP, que ademais seguro non acepta a emenda do PP. E por elo vou me abster. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. En máis dunha ocasión, o Grupo Popular ten criticado as prioridades establecidas polos restantes grupos da oposición, formulando a crítica de que traíamos a pleno cuestións que, ao parecer,
non tiñan a ver coas cuestións que preocupan os cidadáns. Sen lugar a dúbidas, o PP capta moito mellor cales son as preocupacións dos cidadáns e aproba esta moción. Efectivamente, temos prioridades distintas. Para vostedes non é unha prioridade a retirada da simboloxía franquista, nin a retirada de honras ás persoas que tiveron un papel destacado na exaltación da guerra civil, da sublevación militar e da represión da ditadura, como tivemos oportunidade de constatar no debate da primeira moción. Si, en cambio, é unha prioridade para vostedes que nas placas conmemorativas non figure o nome do alcalde ou alcaldesa de turno. Lástima que o acordo do Goberno da Xunta, o que aluden na exposición de motivos, non se tivese adoptado antes, porque se así fose, desfaríase o equívoco de que Galiza non existía antes de Fraga. Digo isto porque o país está inzado de placas conmemorativas de inauguracións feitas por Fraga. Por inaugurar, e isto non é unha broma, até inaugurou unha fervenza, a fervenza dos Xallas, en Ézaro. Está nas hemerotecas. Precisamente por esta razón, propoñamos engadir un segundo punto que é convocar a marcha cívica primeiro roteiro da vergoña de información, sensibilización e apoio ás veciñas e veciños para a eliminación das alusións persoais nas placas conmemorativas nas que figure a alusión personal a Manuel Fraga Iribarne co xeito de proceder progresivamente a súa retirada para evitar o equívoco de que Galiza non existía antes de Fraga. Con todo, o BNG está a favor de non utilizar as placas conmemorativas de actuacións municipais para o autobombo. Por iso, en xaneiro de 2012, votamos a favor desta mesma moción que agora propoñen. Aínda que daquela presentamos unha emenda de engádega que ia alén do que propoñen na moción e que vostedes non aceptaron. Propuñamos estender este criterio de evitar a personalización da denominación de obras levadas a cabo durante un determinado mandato, caso, por exemplo, de Paseo Marítimo Francisco Vázquez. Senón, postos a personalizar, tamén se podería sustituir a denominación dos casos Someso ou Conde de Fenosa por casos Francisco Vázquez. Eliminar de xeito progresivo as referencias persoais nas placas existentes e reformar o capítulo correspondente do regulamento para a concesión de honras e distincións en congruencia cos contidos da moción. En calquera caso, porque procuramos ser sempre coherentes, o BNG vai votar a favor da moción, como fixemos en 2012. Creemos que non se deben de utilizar as placas conmemorativas para o autobombo. E anuncio que retiramos a emenda que presentamos porque esta emenda non tiña outra razón de ser, como xa explicamos no debate da primeira moción, que poñer en evidencia que postos a frivolizar podemos facelo todos. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Jorquera. Turno para Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. O Partido Popular ten tendencia a vir aquí ao Pleno e ilustrarnos a todas e todos sobre que é o que lles interesa aos coruñeses e cales son asuntos que merecen importancia e cales non a merecen. Aquí, con esta moción, temos un exemplo bo do que, segundo o PP, lle debe de importar moito aos coruñeses e ás coruñesas, que son as referencias persoais nas placas. Non serei eu, nin será a Marea Atlántica, quen lle diga ao Partido Popular as cuestións que lle deben interesar e as que non, pero nos adiantamos que non imos apoiar esta moción, ímonos abster porque nos parece enormemente incoherente. Se ao Partido Popular lle preocupa que se destinen fondos públicos ao autobombo do político ou política de turno, debería empezar por darlle un xiro de timón á Compañía de Radio e Televisión de Galicia, porque a verdade é que, postos a falar de como se dedican recursos públicos a facerse autobombo, non se me ocorre ningún exemplo mellor do que non se debe facer. Mañá será o venres número 194, no que o persoal da CRTVG protesta pola escandalosa manipulación informativa do que é un recurso de todos e de todas. Un recurso, ademais, un medio de comunicación que ten unha función social como medio de comunicación, pero para maior INRI como medio de comunicación público, que realmente se destaca por facer unha oda constante ao goberno de Feijóo, desviar a responsabilidade de atribucións da Xunta a outras administracións, ocultar iniciativas contrarias ou críticas ao partido do goberno, o interese do Partido Popular, a infantilización do seu público e a programación a crítica co que está acontecendo no país e, incluso, últimamente, condenas xudiciais por persecución e represalias aos traballadores críticos da casa.
As protestas do persoal da TVG duran xa case 4 anos, entonces entendemos que o seu Partido Popular está preocupado porque se destinen recursos públicos a voto bombo, debería empezar por pegar un xiro de timón importante do que está pasando nos medios de comunicación autonómicos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora García. Pecha o debate o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois nada. A mañán, falando de Ucraína, perdón. A tarde, de placas conmemorativas. Nunca pensei que un partido do sistema como o Partido Popular chegara a estes niveles de demagoxia e populismo, todo pola obsesión que teñen, señora Gallego, non sei se é o seu partido ou é vostede, pero empeza a ser algo quasi enfermizo a obsesión que teñen coa nosa alcaldesa. Cada grupo político ten dereito a presentar 3 mocións en cada pleno ordinario. Supónse que cada grupo abordará nelas os temas que máis lle preocupan desta cidade. Pero o PP resulta que dalle por presentar unha moción sobre placas. É dicir, unha das maiores preocupacións que detecta o Partido Popular na cidade da Coruña son que as placas de inauguración leven o nome de quen as inaugura, que é a nosa alcaldesa, Inés Rei García. Bueno, se este é un dos maiores problemas desta cidade, é dicir, se un dos maiores problemas desta cidade é que figure o nome da alcaldesa nas placas de inauguración, pois eu creo que o PP queda bastante retratado, señora Gallego. Se eu fora votante do PP, que non o son, é evidente, estaría un poquinho preocupado. Non só porque o partido non ten outra cousa na que fixarse, senón polo que supón a nivel político esta moción. Eu entendo que non teñan candidato, que non teñan, digamos, orientación, pero que manifesten de tal maneira o medo, o temor, o liderazgo político de Inés Rei, a verdade é que nunca pensei que o puseran tan en evidencia. Creo que hai algo moito peor, e que eu hoxe teña aquí que defender a un líder do seu partido, como o señor Negreira, que foi alcalde desta cidade. É que o máis abrallante desta petición, señora Gallego, é un feito que é medible, é métrico. Coa señora Faraldo nos podía levar algo máis de distancia chegar a Crimea ou a Ucrania, pero é que só ten que camiñar 15 metros ata a porta deste salón de plenos e mirar a placa que está pegada fora. Sabe como remata a placa? Sendo alcalde, presidente deste concello, Carlos Negreira. Cando queira traer fotos, si quere, explícolle para que se vexan. Esta é a placa que hai aí fora, xa lle evito o paseo. Sabe cando a colocaron? No ano 2015. Sabe cando aprobaron o acordo unánime cando vostede era número 2 do goberno? No 2012. Coherencia, ninguna. É que vostede está nos pedindo que quitemos as placas do único alcalde que tuvo o Partido Popular na Coruña, o señor Negreira. Vaya desnorte ten, señora Gallego, vaya desnorte. Pero é que podemos continuar. Mire que contento estaba o señor Negreira. Veo ben. Excelentísimo señor don Carlos Negreira. Ao final temos que defendelo nós. Isto parece un mundo ao revés. O señor Negreira inauguraba e colocaba placas. Facían acordos unánimes para non colocalas e para non poñer os nomes. Vostede era número 2 do goberno, supoño que sería que firmaba, que é o que dice que non está aquí. Ou este non é o señor Negreira, creo que é recoñecible, Bueno, entonces, que cachondeo é? Podemos seguir, incluso, fíxese que hasta o señor Ferreiro, por eso creo que é moi coherente a posición da Marea, tamén o señor Ferreiro tiña placas. Vostede cree que a preocupación dos cidadáns desta cidade é que a señora Rei García aparezca nas placas, señora Gallego? A vostede parecelle serio? Vostede cree que con esta carta de presentación poden ser alternativa de goberno a alguén? Unha das 3 preocupacións que tiña hoxe o Partido Popular da Coruña
é que tipo de placas se poñen. Oiga, critiquen o que non se fai nalgún barrio, fagan algunha proposta, sexan construtivos. Pero, cal é a diferencia entre vostedes e a señora Faraldo que nos ven a falar de Ucrania? A señora Faraldo de Ucrania e vostedes das placas conmemorativas. A vostede parece que responde aos intereses da cidade da Coruña? O que responde é unha obsesión que teñen coa señora Rei. E é a mellor proba do liderazgo que hai nesta cidade. Porque, señora Gallego, se hai que poñerlle a vostede unha placa, tamén se lle pon. Non hai ningún problema. Como se hai que inaugurar un robot. É dicir, que non se ese o problema. Pero non gaste unha moción e non nos faga aquí vir a decir o evidente. Porque, ademais, é que se poñen en evidencia. Eu só ver a cara de satisfacción que tiña, non sei se o veu ben, o señor Negreira, e que vostede, que pon a placa. Pero quere que yo de diga? silencio, señora Gallego, Pois por favor. a sede do Colexio de Fisioterapeutas, excelentísimo señor don Carlos Negreira. Podo seguir dicíndolle. Sus majestades los reyes de España visitaron la ciudad y entonces aí dice, siendo alcalde presidente don Carlos Negreira. Como, que lle parece, señora Gallego? Pareceralle ben? Ou parecelle mal? Parecenlle mal solo as da señora Rei? Señora Gallego, nunca pensei ter que vir ao Salón de Plenos a defender políticamente ao señor Negreira, que personalmente non teño nada que decir del. Políticamente non coincido con el. E vostede, que é o número 2, era a número 2 do señor Negreira, veña a pedirnos que retiremos as placas que poñen o nome do señor Carlos Negreira, indica claramente o desnorte que ten o Partido Popular na Coruña. Solo tuveron un alcalde, fan un acordo no ano 12 e ahora veñen aquí a pedir que lle quitemos as placas ao señor Negreira. Háganselo mirar. É mellor que non presenten mocións. Para presentar mocións, autoemendándose desta maneira, eu non lle vou a falar de Fraga nin de Alberto Núñez Feijóo, que eso só fixo o señor Jorquera falando das fervenzas, pero en calquera caso é que non hai que ir moi lonxe. Dá uns pasiños e xa nos dice, quitamos as placas do señor Negreira ou deixámolas. Grupo Socialista é partidario de respetar a historia desta cidade. Tamén cando gobernou o señor Negreira, señora Gallego. A ver se van perdendo un pouco a obsesión coa señora Rei e empezan a facer propostas que sirvan para algo e non propostas, desde logo, que teñen pouco que ver cos intereses da cidade da Coruña. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Remata o debate. Señor Jorquera, se non lle entendín mal, retira a emenda presentada e, polo tanto, vaise votar directamente a moción presentada polo Partido Popular. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Queda rexeitada a moción. Remata aquí o debate das mocións. Pasamos xa ás preguntas de resposta oral. A señora Faraldo non ten presentado preguntas, polo que pasamos xa directamente ás preguntas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego. A primeira sobre o Castelo de San Antón. Señor Jorquera, cando queira. Grazas. Lembra o Goberno municipal que no Castelo de San Antón hai un museo arqueolóxico e histórico municipal. Señor Jorquera, últimamente ten iniciativas que poden estar entre a hilaridade e a jocosidade, pero en calquera caso teño que decirlle que de coñecementos, aínda que andamos xustos, chegamos a un punto mínimo medio como para poder contestarlle a esta pregunta con amplitude. Cito textualmente, señor concelleiro. Escavar está moi ben. E o museo, onde se deben conservar os materiais, como está? Onde está? Que persoal ten? Estas eran as preguntas que se facía Felipe Senén, experto e director do Museo do Castelo de San Antón entre 1975 e 1997, tras o achado dun treito do muro e fragmentos de cerámica prerromana na cidade vella. Por iso, señor concelleiro, non discuto que a pregunta, tal e como a formulamos, ten certo ton de provocación.
pero que a situación do museo convida a preguntarse se o Goberno municipal se esqueceu del. Dende setembro de 2017 carece de director, pasaron xa máis de 4 anos, pero é que por non ter tampouco ten arqueólogo, conservador, nin documentalista, todo descansa no traballo incansável dunha técnica que, dende logo, merece todo o noso recoñecemento. Por iso gustaríanos que nos aclarase se o Goberno municipal vai facer algo para resolver esta situación e que plans ten respecto do museo. Temos a sorte de contar en Elviña cun dos principais expoñentes da cultura castrexa no noso país. A iso hai que sumar outros achados, como a aparición de restos arqueolóxicos de época prerromana na Cidade Vella, mas, en cambio, carecemos dos medios necesarios para asegurar a catalogación, correcta conservación, exhibición e posta en valor de todo ese patrimonio. Unha situación, como apuntan algúns expertos da nosa cidade, que debería levar a repensar a estrategia nesta materia. Apuntan que o Castelo de San Antón non reúne as mellores condicións para albergar estes fondos, é un edificio con moita humidade, con espazo reducido e unha configuración difícil pola súa condición de antiga fortaleza militar e de prisión. Quizá o futuro do Castelo de San Antón sexa albergar un museo histórico vencellado á propia historia da fortaleza e a súa relación co pasado da cidade e pensar noutras ubicacións para a conservación, catalogación e exhibición dos restos arqueolóxicos. Vai acometerse a rehabilitación integral da Casa da Veuduría. Actualmente só está en uso unha pequena parte do edificio. Entre os usos futuros que albergue o edificio podería completarse tamén o correcto almacenamento e exhibición dos restos arqueolóxicos aparecidos na Cidade Vella. Trasladámolo simplemente como unha suxestión. Mas hai outro reto de futuro, a posta en valor do Castro de Elviña e de toda a súa contorna. E dentro desa posta en valor é necesario pensar en dotar o Castro dun centro de interpretación, dotado dos servizos necesarios para atender as persoas visitantes. Un centro no que se poderían exhibir os restos arqueolóxicos e dar a coñecer a importancia da cultura castrexa. E que debería estar dotado, lóxicamente, dos espazos necesarios para que os investigadores poidan realizar o seu labor, incluída a conservación e catalogación dos restos. Por iso nos gustaría que nos aclarase cales son os plans de futuro ao respecto e, en particular, os plans relativos ao Castelo de San Antón. Nada máis e moitas grazas. Pois, señor Jorquera, nos lembramos que o Museo Arqueolóxico que temos no Castelo de San Antón é un dos museos arqueolóxicos máis importantes de Galicia e seguramente do norte de España. A todos, señor Jorquera, nos gustaría dispor de máis medios e de máis persoal para ofrecer máis servizos, non só en San Antón, senón en todas partes. Mais unha cousa iso e outra é que minusvaloremos un museo tan relevante como o arqueolóxico que, agardo que me disculpe, pero dá a impresión de que coa súa, seguramente de forma ben intencionada, pero coa súa posta en escena podía incluso chegar a parecer que o minusvaloraba. Sei que ese non é o obxecto, non? Durante o ano 2021, e a pesar das dificultades e a causa da pandemia, polo Museo Arqueolóxico pasaron 55.362 visitantes, case o dobre que durante o ano anterior. Bueno, creo que é un bo dato. É certo que nos gustaría darlle un maior impulso a determinadas actuacións que están no ámbito dos museos. Non queremos deixar de recordar que nesta cidade se fixo un esforzo moi importante baixo gobernos socialistas para dotalo dunha rede museística moi potente. E é certo que unha das prioridades que ten ademais a alcaldesa e toda a área de cultura está no reforzo e na potenciación dos museos. Non lle falta razón a vostede cando dice que hai que facer un esforzo maior, pero temos que ser capaces de conciliar as urxencias, as necesidades e as prioridades e, polo tanto, buscar un equilibrio tendo en conta que os recursos non son infinitos. En calquera caso, quero lembrar que durante o ano 2021 no Castelo de San Antón houbo 122 visitas guiadas e se organizaron ata 47 actos.
entre eles cursos, presentacións de libros, exposicións temporais, teatro, danza e concertos. E, ademais, dende o ano 2019, este museo ten convenio coa Facultade de Historia e colabora co Máster de Arqueoloxía, coas 3 universidades e tamén coa UNED. Penso que o que vostede expuxo, lóxicamente, na súa tarefa de oposición e de traer aquí asuntos que son de interese, pois nos fai, lóxicamente, reafirmarnos na idea de potenciar este museo. E, efectivamente, faltan recursos humanos, recoñecendo xa, vai por diante, o importante esforzo e o traballo a laboura que realiza a persona que está no día a día, pois asumindo o peso do propio museo. Este ano, ademais, entre os días 17 e 19 de xuño, durante a Semana Europea de Arqueoloxía, vanse a reunir na Coruña os mellores especialistas nesta materia no ámbito nacional e internacional e imos a celebrar tamén o 75 aniversario da primeira escavación do Castro Elviña. No Castro, por certo, tivemos 183 visitas guiadas durante o ano pasado. Como ve, o arqueolóxico existe, é moito e, ademais, é un museo moi activo. En calquera caso, creo que durante o ano 2022 podremos falar longo e tendido de accións que podan reforzar, se cabe, pois unha serie de ámbitos que están relacionados directamente, que teñen que ver cos recursos, teñen que ver ca planificación e teñen que ver tamén un pouco co futuro da rede museística. En calquera caso, teño que decirlle que me agrada que trae aquí este asunto porque moitas veces tampouco está na axenda política e igual que como goberno nos sorprendemos de que teñamos que falar hoxe de Ucrania cando hai asuntos como este que son de relevancia e que, polo tanto, é normal que, como acicate, azuce o goberno, faga a crítica correspondente. Moitas veces non hai recursos para todo, pero sí é certo que podemos coincidir na necesidade de afondar nesta materia. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Señor Laje, segunda pregunta do BNG, señor Jorquera. Que resultados deu a petición do Pleno do Concello de que o Goberno Municipal negociase co Goberno Central a cesión do antigo cárcere? Grazas, señor Jorquera. Pois, decirlle que as negociacións levadas a cabo evitaron, polo momento, que un problema que foi levado á vía xudicial por un goberno do Partido Popular saíra máis gravoso para as arcas públicas do que xa é. E non me parece un asunto menor. É dicir, atopámonos con unha patata quente, con un asunto que ninguén resolvera e, polo tanto, eu creo que estamos nun camiño, abrindo un camiño que é importante. A preocupación en torno á cárcere é compartida e, desde logo, espero que podamos ter saídas máis pronto que tarde. Grazas. O antigo cárcere, pola súa situación, o seu valor arquitectónico e a súa significación histórica, debería ser un espazo público de primeira orde na cidade da Coruña. Estamos a falar dunha construción que é un dos poucos exemplos de arquitectura penitenciaria panóptica que seguen en pé, e ademais un recinto que forma parte da nosa memoria, pois no mesmo estiveron internados centenares de presos políticos durante o franquismo. O antigo cárcere rehabilitado podería ser un importante espazo sociocultural e de memoria, e mesmo pola súa ubicación podería albergar un centro de interpretación e de atención aos visitantes da Torre de Hércules. Mais o Goberno Central, titular da instalación, nin o cede ao Concello, nin o rehabilita, nin lle dá uso. E por non facer, nin sequera atende as súas obrigas básicas, asegurando o mantemento e a conservación do edificio. Prefire actuar como el perro del hortelano, que nin come nin deixa comer. Froito diso, a degradación do cárcere é tan grave que ameaza a ruína, cun impacto brutal no entorno da Torre de Hércules, patrimonio da humanidade e símbolo da nosa cidade. Abonda con pasear o seu carón ou ver a reportaxe fotográfica que esta mesma semana publicou un xornal desta cidade para constatalo. O 3 de decembro de 2020, a iniciativa do BNG, este pleno acordou por unanimidade, entre outras cousas, demandar ao Goberno Central que cumpra coa súa obriga de asegurar o debido mantemento do antigo cárcere provincial e que emprenda a rehabilitación do edificio. E acordou tamén instar o Goberno Municipal a establecer negociacións co Goberno Central para demandar a cesión do edificio unha vez rehabilitado.
Por iso, gostaríame que fose máis explícito a hora de responder se se iniciaron estas negociacións e se houve algún avance real. No debate daquela moción, pese a que se aprobou por unanimidade, o señor Celemín, que foi quen interviu daquela, preferiu poñer a venda antes da ferida, dicindo que o que se propuña era moi difícil de acadar despois de que se destimase o recurso do Concello contra o fallo judicial que anulou o decreto do goberno local co que pretendía recuperar o antigo cárcere. Pero esa resolución judicial non empece a negociación política. Ao contrario, fai non máis necesaria, pois caso contrario o Concello non só tería que pagar polo cárcere, senón ademais tería que asumir a súa rehabilitación, abonar danos e presuizos e pagar tamén o que custou o CIS, algo absolutamente inasumível para as arcas municipais. Pero mire, señor concelleiro, antes, o 3 de outubro de 2019, este pleno tamén acordou que o Concello lle solicitase á Xunta a declaración do cárcere como BIC, para que así o Estado se comprometa co seu mantemento e a súa apertura ao público. Solicitou tamén que dita declaración levase aparellada a redacción dun plan director de conservación e que o Concello da Coruña procedese á execución forzosa da resolución que ordenaba ao Ministerio a realización das obras necesarias para garantir a conservación do inmóvel. Fíxose que, ou pasados case 2 anos e medio, seguimos igual. Gustaríanos, por tanto, que fose máis explícito na súa resposta, pedimos acción e concreción, porque entendemos que exixirlle ao Goberno Central que conserve o edificio e o rehabilite é lembrarlle as súas obrigas máis elementais. E instalo a que logo cedo o Concello da Coruña é unha cuestión de xustiza. O antigo cárcere estaba situado en terreos que eran municipais e que foron cedidos para usos penitenciarios. Rematada a súa función, o xusto é que nos sexa devolto. Moitas grazas. Sí, señor Jorquera, eu podo simpatizar co que vostede expresa. Sin embargo, os tribunais non consideraron que eso co que vostede máis eu simpatizamos fose o correcto. Eu non sei se hai casi 20 anos era posible ou non chegar a un acordo máis ventaxoso do que se chegou. Si sei que a cambio do pago estipulado no convenio de 2005, é dicir, 1 millón de euros, este Concello podería ter un edificio nun estado de conservación aceptable e que hoxe estaría xa en uso. O que sucedeu foi que un goberno do Partido Popular considerou inaceptable aquilo. Recurriu á vía judicial a que vostede acaba de aludir. E sin defender ni xulgar o convenio do 2005, sí podo decir, porque é obvio, que a solución judicial que abriu o Partido Popular non foi tal. Acabou significando algo moito máis gravoso. E, ademais, cunha consecuencia. Un edificio nun estado de deterioro evidente e, polo tanto, necesitado de maiores investimentos. Os cálculos que se fan son de sobra coñecidos e o que se atopa este goberno é que ten que andar arranxando problemas pois que outros gobernos crearon. Ata certo punto non é algo novo. Buscando solucións, hoxe asistimos na mañá do día de hoxe neste pleno a como a intermodal daba un paso definitivo, pero nós tamén nos atopamos cunha situación en que eso estaba bloqueado. Que lle vou decir do tren a Langosteira, 17 anos esperando, ou incluso da propia ordenanza do galego, na que vostede colaborou de forma activa. Pódese arranxar todo. Os arranxos poden ser de diferente tipo. Nos o que estamos intentando é que sea o menos gravoso. Hai un acordo e hai un ministerio que executa un acordo. Vostede cree que o Concello da Coruña está hoxe, despois de 17 anos, en condicións, nas mesmas condicións, de asumir a rehabilitación da cárcere? Vostede sabe que non. Por lo tanto, o que se traballa é en alternativas e en solucións. Primeiro, en que as consecuencias das decisións que tomou o Partido Popular sean o menos gravosas para este Concello, porque senón nos enfrentaríamos a consecuencias económicas que sí terían, é dicir, non serían beneficiosas para ninguén. A partir de aí, creo que xa o temos falado, hai un nivel de coincidencia alto en torno ás saídas e ás solucións
que poden ter ese espacio. Ningunha fácil a día de hoxe, pero en calquera caso non estamos a falar dun tema menor, e é dar unha salida e dar unha solución que ao mellor estamos a falar dun enclave de carácter estratégico e, polo tanto, onde non só o Concello ten capacidade para poder dar unha saída. O mellor hai que traballar noutras direccións. A mí non me gusta adiantar que están inconclusas e, polo tanto, permítame que me mova na prudencia de non poñer o carro diante dos bois. Forma parte das preocupacións do Goberno municipal, sen dúbida ninguna, se traballa para buscar solucións no corto e no medio plazo e, a partir de aí, tamén significará darlle un uso a ese espacio que este á altura da súa historia e do seu emplazamento como enclave que, desde logo, non é un enclave menor nesta cidade, non? É o que lle podo decir. Moitas grazas, señor Laje. Seguinte pregunta do BNG. Cando saberemos que plans ten o Goberno municipal a respecto da planta de Nostián? Señor Jorquera, os plans deste Goberno seguen sendo os mesmos de sempre. Mantemento do noso modelo a pesares dos moitos atrancos que nos están a poñer para iso. Señora concelleira, creo que vai sendo hora de que as declaracións dean paso aos feitos. Poño un exemplo. En decembro fixemos ao Goberno local esta pregunta para a resposta escrita. Ten xa un horizonte definido para a licitación do novo contrato de Nostián? Contestación do Goberno local. Sí. E agora, pregúntolle, cal, en que datas? Porque vai sendo hora. O anterior Goberno municipal, no seu momento, dixera que os pregos para o novo contrato estaban prácticamente listos para sair ao concurso. O Goberno actual, ao pouco de tomar posesión, anunciou un investimento de 42 millóns de euros ao longo de 15 anos para dotar a planta de Nostián de novos sistemas que permitan mellorar os resultados. E dixo que agardaba que os pregos estivesen ultimados ao remate da anterior concesión. Mais o certo é que a concesión rematou o 31 de decembro de 2019 e esta previsión nunca se materializou. A planta foi intervida e, paisados os 8 meses do período de intervención, a Albada volveu a asumir a xestión froito dunha prórroga forzosa. E o caso é que xa pasaron máis de 2 anos dende o fin da concesión e aínda non sabemos cando se licitará o novo contrato. Primeiro xustificaron o retraso dicindo que estaban revisando os pregos para adaptalo ás últimas directivas europeas e decretos estatais. Despois decidiron pagar máis de 90.000 euros a un estudo de inxeniería para a redacción definitiva dos pregos, o cal retrasará o inicio do proceso de licitación como moi cedo a fins do presente ano, co cal dificilmente haberá unha nova concesión antes do fin de mandato. É dicir, pese a que todos sabíamos que a concesión remataba a fins de 2019, nin no mandato pasado nin no mandato actual se conseguiu ter todo listo para a nova licitación. E, mentras tanto, que pasa con Nostián? Que hai do contrato ponte? Porque vostedes no seu momento anunciaron que habería un contrato ponte até o novo concurso. E o servizo se segue prestando en precario e a planta se sigue deteriorando. Esta mesma semana soubemos que a Xunta volveu multar a planta, desta volta con 40.000 euros por incumprimentos en informes ambientais. Que hai do selado dos vasos? Porque o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza ven de ratificar que a Albada ten obriga de selar os vasos e segue sen facelo. Os vasos que están sen pechar verten a rede de saneamento municipal. O seu selado é imprescindível para manter as emisións de fluentes dentro dos límites admisíveis. Isto é o que di o Tribunal. Que vai facer o Concello para que a Albada cumpra coas súas obrigas? E que pasa co refugallo, señora concelleira? Porque segue sen haber unha solución definitiva aos refugallos que se siguen enviando ao centro xestor das Pías en Sobrado. Por iso, lle dicía, señora concelleira, que hora xa de que as declaracións dean paso a feitos e, polo tanto, pedimos que responda con máis concreción. Moitas gracias. Señor Jorquera, lle podo confesar que a desesperación que ten vostede respecto desta situación a comparte esta concelleira, pero como xa lle decía eu na entrada da intervención, efectivamente, dende o comezo da
retomar a redacción dos pliegos, os atrancos foron continuos. Non vou a falar xa, porque sería facer un déjà vu de todo o histórico da intervención, dos rexeites que nos encontramos na planta ao chegar, do cambio normativo europeo. Voume centrar no que temos agora adiante, a ver se é un bo punto de partida para que podamos entender onde nos atopamos. Neste mes de febreiro remata o prazo para a redacción, a revisión e a redacción definitiva da parte técnica do pliego. Pero, xa digo, o pero por diante, cando nos presentamos esta reforma, tiñamos cabida dentro da Lei de Residuos e Solos Contaminados do Goberno Central a través dun apartado da propia lei que preveía unha excepcionalidade ao modelo que aprobábase no de bandita lei respecto da separación e que non é precisamente o modelo de separación que temos na Coruña, que o noso modelo é o modelo húmedo seco, compartido, por certo, con outros concellos, consorcios do resto de España. Esa excepcionalidade nos daba cabida, por tanto, nos seguimos adiante ca redacción da reforma do modelo técnico da planta. Pero, cando este proxecto de lei entra no Congreso dos Diputados, prodúcese unha excepcionalidade, que é un condicionante que a Subdirección Xeral pon unha interpretación, introduce unha interpretación no documento que, se me permite, vou a ler tal cual está, que di así: modelo húmedo seco. Esta Subdirección Xeral, bueno, lo voy a leer en castelán que acabo antes. Esta Subdirección General considera que el modelo húmedo seco, aunque sí permite recoger separadamente la fracción orgánica, no cumpliría con todos los requisitos establecidos en la Directiva Marco de Residuos en lo que respecta a la recogida separada de plásticos y metales, y tampoco con la obligación de recoger de forma separada los residuos de envases, y por tanto no cumpliría con los objetivos y medidas en la gestión de los residuos y con los requisitos de la nueva Ley de Residuos, no procediendo, por tanto, a aplicar ninguna excepción a la obligatoriedad de recogida separada. ¿Qué quiere decir esto? Quiere decir que teníamos que coller estes pliegos técnicos, reformular a contenerización desta cidade para introducir un quinto contenedor, cando acabamos de poñer a contenerización nova na rúa, e cambiar as cintas e o tratamento arriba en Nostián para ese contenedor separado de envases. Pero que nesta loita non estamos sós. Nesta loita non estamos sós. Hai territorios de Galicia, Navarra, Cataluña e Andalucía que representamos a un total de 1.660.000 habitantes afectados por este modelo húmedo seco ou, como din en Cataluña, residuo mínimo, que presentamos alegacións para que se retirara esa interpretación. Polo de pronto pasou polo Congreso sen ningún tipo de alteración. Hoxe por hoxe o texto está no Senado. Decidimos ter unha xuntanza, tivemos xa dúas xuntanzas vía online. Xa lles informo que son os concellos de A Coruña, Córdoba, Torrelles de Llobregat, El Papiol, Molins de Rei, Corbera de Llobregat, Castells Vival e as mancomunidades de concellos de Serra do Barbanza, Montejurra e o Consorcio das Mariñas. Mantivemos unha xuntanza, dúas xuntanzas a nivel online, e neste mesmo intre estamos preparando unha visita, un encontro co Ministerio para que retiren esa interpretación e podamos así ter cumplindo os obxectivos, porque efectivamente os cumprimos o obxectivo final na reducción, na separación e nos obxectivos de circularidade, e que manteñan esa excepcionalidade. Por lo tanto, en que momento nos encontramos? No momento de saber se podemos acollernos a esa excepcionalidade, co cal non teríamos que cambiar para nada o pliego técnico, nin a contenerización desta cidade, e, de ser así, os pliegos continuarán a súa tramitación. De non ser así, vamos ter un grave problema, porque insisto en que vai a afectar a contenerización desta cidade, un contrato que acaba de entrar en vigor agora mesmo, que se está aplicando en toda a cidade,
co que eso supón tamén de concienciación para a cidadanía. Metamos un contenedor máis nesta cidade que pode ser o pim-pam-pum. Por lo tanto, nesa situación estamos. Na mentras, sí que é verdade que estamos exercendo, aínda que non nos pareza, unha presión sobre a planta para que todo funcione normalmente, pero a planta ten os anos que ten e, por tanto, ten que ter averías. Aínda así, estamos combinando a empresa para que lle dé cumprido arranxo a estes problemas que vai presentando. En canto ao incumprimento que foi obxecto outro día dunha sanción, foi unha cuestión puntual que se dou ca depuradora, cando a depuradora que temos aí arriba, xa lle informo tamén, ten cabida para depurar 4 veces máis do que está facendo. Por lo tanto, foi simplemente un problema que se dou puntual e que, efectivamente, foi o obxecto de sanción e que xa está sendo reparado. Por lo tanto, señor Jorquera, lle estaremos puntualmente informados de como vai esta negociación en Madrid con respecto a este quinto contenedor, este cambio de modelo, e loitaremos, como sempre fixemos, e seguiremos a facer por o modelo de Nostián. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Grazas, señor Jorquera. Remata o turno das preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Pasamos xa as de Marea Atlántica, a primeira delas sobre política aeroportuaria. Señor Lema. Moitas grazas. Que valoración fai o Goberno da súa política aeroportuaria? Gracias. Coincide a nosa política co que desde o sector turístico de cidades nos está facendo chegar e con quen queremos ir da man. Perdón, señor Lema, acerque, por favor, un pouco máis o micro, porque senón non se lle escoita dende aquí. Vale, grazas. Moi ben. Na moción aprobada hoxe mesmo sobre este tema, penso que xa expusemos detalladamente os motivos polos que a xestión aeroportuaria deste Goberno non pode ser considerada máis que como un rotundo fracaso. Analizando as causas do mesmo, antes sinalábamos a obcecación, a negativa deste Goberno a aceptar os consellos que lle foron transmitidos desde a boa vontade e o ánimo de defender os intereses da nosa cidade. Pero isto hai que engadirlle o feito de que nestes 2 anos, 3, perdón, case, 2 concelleiros tiveron responsabilidade nesta materia e 2 entes de turismo. O segundo dos cales foi fichado, segundo a súa propia confesión, con anterioridade a propia convocatoria do concurso de xerencia, que acabou gañando. Nun novo caso tan sugueiras, se me permiten a referencia, sen que até o de agora dera máis mostras de competencia que a de conectar a Coruña con Canarias por 250.000 euros anuais nunha conexión que xa se operaba de xeito gratuito con anterioridade. Houbo tamén falta de liderado de iniciativa política. É inexplicable que durante 2 anos non se licitase, a través do perfil do contratante do Consorcio de Turismo, ningunha ruta con orixe ou destino en Alvedro. É inexplicable que Volotea tivera que abandonar a Coruña debido a este feito durante un ano, onde afortunadamente regresou un ano máis adiante, pois a Coruña é unha praza atractiva, a pesar do continuo desleixo amosado por este Goberno na súa promoción. A falta de proxecto e de liderado tentouse compensar mediante o coñecido recurso a planificación estratégica, no que se gastaron indebidamente fondos públicos en supostas consultoras especializadas para que nos informaran sobre aquilo que xa sabíamos, como sabe todo o mundo na Coruña. É dicir, cales deben ser os destinos esenciais para a nosa cidade, tendo en conta que non só é un aeroporto pequeno, cunha dúcia de destinos e 2 aerolíneas únicamente operando. Finalmente, como sabemos, todo pode ir a peor. As noticias coñecidas últimamente sobre o posible traslado do control de operacións á pista coruñesa terminal de Vigo podería ser xa, como dixemos, o tiro de gracia para Alvedro. Sen que sabamos ata de agora se o Goberno local fixo ou non algunha xestión en Madrid para evitar o que sería, sen dúbida, unha grave perda de operatividade para a nosa pista. En todo caso, o desastre de Alvedro encádrase no desastre xeral da promoción turística deste Goberno, que renunciou a darlle continuidade á folla de ruta do Plan Estratégico de Turismo aprobado no ano 2017 cun amplo consenso co sector, sen que pode agora aprobase unha folla de ruta alternativa. A programación de actividades de cara este ano presentada en Fitur non augura nada bo. É un programa, no mellor dos casos, continuista no seu contido, no peor, imprudente, como a teima en celebrar concertos de gran formato en Riazor. En todo caso, máis adiante preguntaremos sobre esta cuestión. Esta confusión e falta de liderado ponse de manifesto mesmo en iniciativas que foron promovidas por este Goberno e que non nos pareceron positivas no seu momento, como foi, por exemplo, o Coruña Convention Bureau, cuso xerente foi cesado aos 6 meses do seu nomeamento, sen tempo material, por tanto, para comprobar se o seu traballo podía dar froitos ou non, e debido, seica, a unhas misteriosas discrepancias coa xerencia do consorcio que, lamentablemente, non nos foron aclaradas nas preguntas escritas formuladas sobre este asunto no pasado pleno.
Alvedro é un factor esencial na vida económica da nosa cidade, con consecuencias directas na súa capacidade para atraer a fixar vida empresas na mesma, que van moito máis alá, por tanto, do sector turístico. Pois o noso é un aeroporto cun marcado perfil de negocios que cumpre un rol esencial na atracción e mantemento da actividade económica na nosa cidade. O ano do récord de viaxeiros, 1.350.000 persoas, o investimento municipal fora de 1.400.000 euros en promoción aérea, é dicir, case xusto €1 por persoa, por pasaxeiro, unha cifra realmente baixa que amosa o potencial do noso aeroporto cando está respaldado por unha iniciativa política ambiciosa, activa e responsable. Non é só, por tanto, cuestión de cartos, senón tamén de traballo e convicción, que é o que estamos a botar en falta agora mesmo na xestión aeroportuaria da nosa cidade. En definitiva, agardo que o contundente toque de atención recibido hoxe polo Goberno neste asunto sirva para algo. E a gravidade da situación exixe tamén que tomen medidas de urxencia para o rescate do noso aeroporto. Nada máis e moitas grazas. Antes facía unha breve exposición que agora podo facer un pouco extensa do que son as medidas que se fan en política aeroportuaria. Pero hai que saber tamén de onde viñamos. Viñamos duns números de Alvedro moi bons, nada discutibles, para nada. Pero é certo que viñan da man dunha única compañía que, por mor de ter case que o monopolio do maior porcentaxe de operacións, e que non puido respostar como esperaríamos seguramente o castañazo do COVID, atopámonos de que daqueles barros, por fiar todo a unha carta, igual teria que preguntarse vostede que un oficio, señor Lema, pasou o que pasou. Pero que tamén viñamos de promesas en papel mollado con outras aerolíneas, as que nunca se lle concretaron as promesas e que por iso marchou. Non vou consentir que intente blanquear por que marchou daqui no seu momento Volotea, señor Lema. Sabe vostede perfectamente por que marchou. E tamén sabe por que volveu. Porque desde un traballo de fixación de estabilidade e de contratación pública vou incidir neste tema. Contratación pública, de promoción turística, referida á lei de contratos do sector público tamén. Digo porque igual os que votaron a favor da moción do PP non leron a moción. Pero, bueno, polo menos, non sei se algunha vez xestionaron algo vostedes referido á contratación pública. Deberían ler de novo a moción. Estabilidade, contratación pública e seguimento de expertos, de xentes que saben que hai que combinar a chegada de novos operadores e tamén combinar a chegada do AVE á cidade, o que fai reconducir o que é a proxección de Alvedro pensando en rutas incluso de medio radio, que é o que se está a facer. Xa están aí, insisto, Londres e París. Igual a vostede lle sona París, señor Lema. Lle sona de que se perdeu con vostede. Heathrow. Bueno, sexamos serios. Claro que queremos Heathrow e non está descartado, pero saben vostedes que cidades teñen conexión con Heathrow e por qué? Coñecen vostedes a situación dos hubs? Coñecen vostedes que incluso a veces sin cuestión de forzar contratacións ou aportar cartos se poden conquerir? Insisto, lei de contratos do sector público. Despois do que aconteceu na moción anterior, eu pídolle, señor Lema, algo que igual é imposible, non? Un pouco de rigor en temas tan complexos e con tanta implicación e afección nacional, internacional, política, económica, das propias compañías, da recuperación económica e da recuperación sanitaria. Pero igual isto do rigor, como papel mollado ou ás veces a palabra, non son a súa forte. Pero polo demais non se preocupe que seguiremos damando o sector turrando porque Alvedro medre por riba dos 2 millóns de pasaxeiros, como é o que indica o plan director que temos que forzar para que a infraestructura todavía medre máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Grazas, señor Lema. Segunda pregunta da Marea Atlántica sobre a xestión dos equipamentos deportivos de Santiago e Castrellón. Señora Delso. Sí, moitas grazas. Que balance fai Inés Rei da xestión dos equipamentos deportivos de San Diego e do Castrillón? Grazas, señora alcaldesa. O balance pódese facer no caso de San Diego, entendendo as dificultades que conleva a situación de concesión prorrogada. O balance global da concesión é satisfactorio, tendo en conta que esta instalación foi referente nacional e internacional no seu tempo e, ademais, modelo para outras instalacións deportivas.
Traballamos na elaboración dos novos pregos cos que pretendemos volver situar San Diego nesa posición preeminente e xunto a el o Castrillón. O certo é que o balance que facemos dende a Marea Atlántica da xestión dos equipamentos deportivos do Castrillón e de San Diego non é bo, é lamentable. O equipamento deportivo do Castrillón segue pechado e parece moi difícil que o goberno local poda cumprir a súa última promesa de abrilo nos primeiros meses de 2022. A ampliación de capital que agarda Emusa e que foi aprobada en decembro de 2020 segue pendente de executar, pese a que o Executivo contou con numerosas ocasións para remedialo. O barrio da veciñanza seguen agardando por un equipamento que quedou deseñado e financiado no pasado mandato. Nin a veciñanza nin os grupos da oposición sabemos tampouco como pensa o goberno local executar a pirueta administrativa que vai supoñer executar esta decisión, esta nefasta decisión de externalizar a xestión deste novo equipamento público, pois a información que temos é que van a abrir o equipamento dependendo de Musa para despois pasar a depender da concesionaria de turno. Pero canto durará o período en que Musa xestionará a instalación? Como e cando van a desfacer a encomenda de xestión de Musa que ten o equipamento do Castrillón nestes momentos? Seguirán defendendo a externalización da xestión en aras da eficiencia? Ante unha veciñanza que segue agardando e que entregou miles de sinaturas reclamando a apertura de instalación a través da xestión pública directa? No caso de San Diego, a situación non é menos preocupante. Case 2 anos coa concesión caducada. Fixéronlle 3 prórrogas ao contrato, in extremis. 3 de xuño de 2020, 18 de novembro de 2020 e 19 de xuño de 2021. A instalación segue en mans dunha empresa, Sideco Gestión, que ten denunciado ao Concello por discrepancias nas compensacións recibidas durante a pandemia e que realizou, por certo, unha pésima xestión das consecuencias da COVID con incumprimentos constantes das súas obrigas, como temos denunciado dende a Marea Atlántica en reiteradas ocasións. Tiveron, e seguen tendo, si quixeran, a oportunidade que non tiveron e que non tivemos gobernos anteriores de recuperar a xestión e remunicipalizala para o público. Pésima decisión que non nos cansaremos de repetilo. No expediente desta última prórroga de San Diego, a última prórroga do 19 de xuño do 21, fai 8 meses, deixábase constancia de que o Servizo de Deportes non tiña preparada a documentación para a licitación do novo contrato. A día de hoxe, a situación, tal e como nos explicaron na Comisión de Deportes, na última Comisión de Deportes, segue sendo exactamente a mesma. Non hai pregos, non hai documentación, a documentación para a licitación segue pendente. Non contentos con externalizar a xestión destes 2 equipamentos, que, insisto, podían e deberían terse recuperado para a xestión pública, externalizaron tamén a redacción dos pregos. Pero nin con esas están feitos estes pregos. Dende a Marea Atlántica xa sinalamos no seu momento que renunciar á xestión pública directa destes 2 equipamentos, obviando, por certo, e tamén hai que lembralo, as recomendacións dadas polos propios informes da área de deportes, que, cito textualmente, considérase que a xestión directa sería a máis axeitada, entre outras razóns, porque permitiría ampliar as escolas deportivas municipais de natación, pois existe moita demanda deste tipo de escolas que non poden ser atendidas precisamente por falta de espazos. Ademais, poderíanse ampliar as escolas deportivas de recuperación funcional que tamén son altamente demandadas. Pois ben, obviando as recomendacións dadas polos propios informes da área de deportes, é reclamada esta xestión pública directa en varias mocións aprobadas no Pleno, xa avisamos de que este era un erro que ia traer complicacións. Renunciouse á xestión pública directa coa excusa de facilitar e axilizar os trámites, pero van 8 meses. E a concesión de San Diego segue na casilla de saída. O equipamento deportivo do Castrillón segue pechado. Optouse por un modelo máis caro, menos eficiente, que hipoteca a cidade a un peor servizo, e ao que hai que sumarlle, por agora, digo, 8 meses de demora, e dificilmente, agardo equivocarme, rematarán o ano coa nova concesión operativa. A lentitude na xestión destas instalacións deportivas de barrio contrasta coa rapidez coa que se contratou o anuncio dun partido amistoso entre España e Islandia en Riazor, cun evento que, polo que saiu nos medios de comunicación, terá un custo de 363.000 euros para as arcas públicas. Mais nada, moitas grazas.
Bueno, señora Delso, vexo que seguen coa teima da privatización. Por favor, non confundan aos cidadáns. Vostedes tamén estiveron gobernando con xestións indirectas. De feito, vostedes intentaron municipalizar e non puideron. Xa deberían ter aprendido a non caer na hipocresía e, sobre todo, a non confundir aos cidadáns. Saben porque así se lles entregou que hai un informe encargado por Emusa que recomenda a xestión conxunta do Castrillón e San Diego, dada a súa proximidade, e para evitar unha competencia desleal. Despois de valorar todas as opcións, finalmente optouse por unha fórmula de xestión indirecta que é a que leva tendo San Diego dende hai 21 anos e que ata o de agora, ata este mandato me refiro, nunca vostedes cuestionaron. Así, guiados polo estudo, optouse por seguir con esta fórmula de xeito conxunto co Centro Deportivo do Castrillón, que despois de estar falando del durante 10 anos, o certo é que por fin neste mandato vai abrir as súas portas. Está preparado totalmente o centro para abrir. Todo pasa pola aprobación dos orzamentos. Nese momento, Emusa estará en disposición de sacar a licitación o suministro de equipamento do centro deportivo e a prestación de servicios de control. E non quero rematar sen recordarlle, señora Delso, que está demostrado que a xestión directa neste tipo de instalacións é deficitaria, entre outras cousas, polos altos custes de mantemento. Unha das razóns de ser dun bo goberno é velar por investir con responsabilidade os cartos públicos e este non é o momento, señora Delso, para este tipo de aventuras. Non é que se renuncie á xestión directa, é que nos comprometemos coa xestión responsable. Non é tempo de aventuras, é tempo de responsabilidade. Moitas grazas. Moitas grazas. Terceira pregunta da Marea Atlántica sobre a paridade no ámbito cultural. Señora Cameán. Sí, moitísimas grazas, alcaldesa. E a alcaldesa considera que está a promover a paridade entre homes e mulleres no ámbito cultural? Gracias, señora alcaldesa. Señora Cameán, no ámbito cultural e en todos os demais ámbitos, non? Ben, pois isto non cadra moito cos feitos, non? Polo menos cos anuncios. Refírome ao último anuncio de programación de eventos musicais que foi feita en Fitur. Neste avance de eventos musicais, a alcaldesa fixo mención a que habería para este mesmo ano 17 concertos musicais nos que tan só había unha muller. Xa non é a primeira vez que traemos preguntas deste tipo a este pleno. Recordarán que a trouxemos tamén cos concertos de Riazor, onde tampouco había ningunha muller artista na cabeza de cartel. A resposta que se nos deu por parte do Goberno municipal nese momento foi que se trataba dun erro, non? Finalmente, eses concertos foron cancelados e non sabemos nada máis. Ben, no caso de ser un erro na primeira ocasión, quero pensar que nesta segunda ocasión tamén estamos ante un erro, non? É certo que como personas e como humanos nos equivocamos, non pasa nada por equivocarnos, pero, eso sí, o seu sería que se corrixan estes erros. Precisamente, se traemos hoxe aquí esta pregunta é para saber se teñen previsto corrixir o que a todas luces para nos é un auténtico erro, non? E quero explicar un pouco por que consideramos dende a Marea Atlántica que é un erro que non se fomente a presenza femenina de mulleres artistas nos eventos que se impulsan, ademais, dende unha administración pública que é a administración local. En primeiro lugar, creemos que temos a obriga de asegurar a participación das mulleres, non? Tamén no ámbito cultural en todos, pero neste caso estamos a falar do ámbito cultural. O obxectivo da paridade de xénero ten que ser e debe ser unha prioridade urxente. E aí, nós, as institucións públicas, dende logo temos unha especial responsabilidade á hora de dar exemplo e á hora de facer efectivo que non deixamos a ninguén atrás. Dicía que é unha obriga, pero non o dicimos só nós, e que o di tamén a propia normativa, dio a Lei de Igualdade, dio tamén a propia ordenanza municipal que foi impulsada polo Goberno da Marea Atlántica e aprobada con un acordo con este Goberno municipal, e creemos que é unha obriga que, dende logo, hai que cumprir. Compartimos cando a alcaldesa se nega a participar en actos que non contan con presenza femenina, que non contan con unha representación
das mulleres e por iso tampouco pois entendemos que neste caso poidan facer anuncios destas características que non nos parece congruente, non? E por todo iso que lle pedimos que reflexionen, por favor, neste tipo de anuncios que fan de eventos culturais, non só que reflexionen, senón que rectifiquen, porque efectivamente, se mulleres artistas non hai futuro. Moitas grazas. Grazas polas consideracións, señora Cameán. Fan vostedes referencia a un calendario que non está completo, a unha presentación dun avance. Eu pídolles que xulguen, se así o consideran, cando vexan os programas. Digo isto porque este goberno, que encabeza por primeira vez na historia da cidade unha muller, ten unha especial sensibilidade nesta materia. Vostedes mesmos poden e poderán comprobalo, tamén nos próximos calendarios culturais. Vostede mesmo acaba de poñer un bo exemplo, creo que eu non descubro nada novo si traio a colación un exemplo moi recente, ao que vostede fixo alusión. Creo que temos unha alcaldesa que non se arruga e, desde logo, non se arreda diante de situacións ás que tivo que facer fronte cando era convidada a participar en escenarios onde claramente estaba invisibilizada a muller. Creo que nas festas do ano pasado, ademais, incluído o Noroeste e as actuacións do Presco Cultural, a presencia feminina foi do 40%. Nun sector que, ademais, todo hai que decilo, tradicionalmente masculino, e no que os homes aínda son unha maioría bastante ampla. Penso que na Coruña estamos a compensar ese feito e é normal, insisto, porque aquí temos unha alcaldesa, muller, cunha especial sensibilidade con este tema, temos unha directora de cultura que tamén é unha muller, porque a maior parte dos empregados públicos da área son tamén mulleres e porque a presencia feminina é un principio irrenunciable deste goberno. Insisto en que agarden a ver as distintas programacións culturais cando estean pechadas e pediríalle que daquela que xulguen. Pídolle unha certa confianza, que den un marxen de tempo para que podamos facer unha avaliación xa sobre feitos pechados e reais. E máis, hoxe quero anunciarlles que o Festival Noroeste, ata de agora dirixido sempre por homes, terá por primeira vez neste ano unha directora, unha muller que, ademais, todo un referente na Coruña, no mundo da música e das salas dos concertos, unha persoa que esta cidade débelle moito no eido da dinamización cultural e, creo que cando falamos de Cristina Toba, falamos dunha persona que, incorporándose á dirección do equipo do Noroeste, pois marca un antes e un despois, un punto de inflexión. Creo que terá especial sensibilidade tamén con este tema e creo que tamén é garantía, xunto con todas as persoas ás que fixen alusión antes, empezando pola nosa alcaldesa, en garantir ese equilibrio, esa presencia e, desde logo, esa incorporación da muller a todos os ámbitos culturais. Pero este goberno non só traballa no eido cultural, sino en todos os ámbitos. E penso que digo unha verdade como un templo se digo que o goberno de Inés Rei segue a rachar moitos teitos de cristal no eido da igualdade. Non só os está a rachar este goberno, sino que o vai a seguir facendo. Non lles caiba ningunha dúbida. Temos demostrado con feitos que o papel da muller neste goberno é central e que ninguén ata o día de hoxe dera tanto exemplo de igualdade na práctica como ten dado Inés Rei. A algúns non lle gustará escoitalo, pero os feitos están por riba dos discursos. Tamén no eido cultural. Non lles pedirei paciencia, pero sí que sean capaces de comprobalo con mirada longa e deixemos que o ano 2022 nos vaya descubrindo eventos, programacións e un amplio traballo no ámbito da cultura que, desde logo, creo que refrendan a decisión que tomou a alcaldesa de poñerse ao frente desta área e darlle, ademais, unha especial sensibilidade e esa sensibilidade vese tamén a hora de contar nos equipos cunha presencia moi maioritaria de ámbito femenino. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje, grazas, señora Cameán, e grazas a Marea Atlántica. Rematan aquí as preguntas de resposta oral da Marea. Pasamos xa as preguntas presentadas polo Partido Popular.
A primeira delas relativa a botellones e trapicheo de droga no patio do CEIP María Pita. Señor Varela. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buenas tardes. ¿Cómo piensa el Gobierno municipal hacer para eliminar el botellón y el consumo de droga en los patios del CEIP María Pita cuando no haya clase? Gracias, señora alcaldesa. El Gobierno de Inés Rey trabaja duramente para acabar con esta situación. Gracias, señor Celemín. ¿Sabe usted cuál es la primera decisión que toma el director del CEIP María Pita la mayor parte de los días antes de comenzar su jornada laboral? No es reunirse con el equipo directivo, no es hablar con tal tutora sobre cuál alumno, no es escuchar a una madre hablar sobre su hijo. La primera decisión es decirle al personal de limpieza que limpie a fondo 2 zonas del espacio externo del centro, en concreto el porche del aula de infantil, por donde entran críos de 3 a 6 años cada día, y las 4 pistas polideportivas del centro, especialmente la cubierta, donde empiezan las clases de educación física. ¿Y qué limpian? Le paso la información del AMPA, fotografías incluidas, todo tipo de vasos, de botellas de plástico y cristal, litronas, muchas de ellas rotas, papeles, restos de cigarros, porros y otras sustancias, orines, de vez en cuando alguna jeringuilla, papeleras rotas o quemadas con la basura esparcida por el suelo y pintadas. Esta lista de desperfectos corren todos los años a cargo de su concejalía, señor Celemín. Además, hay que añadirles puertas de acceso rotas, reposición de estas papeleras y cristales, vaciado de los extintores, limpieza de los grafitis. El año 2021, por ejemplo, fue necesario reponer 2 puertas enteras y el marco de una doble puerta totalmente destrozada tras forzarla para robar en el local del AMPA. Pero hay más. Se han visto situaciones surrealistas, como la celebración de torneos deportivos con precio de entrada y cuota de participación por equipo, barbacoas y fiestas con decenas de personas. En otras palabras, lo que se limpia la mayoría de los días son los restos de un desmadre repetido hasta la saciedad, algo impropio en un centro educativo cuyo espacio es compartido por el alumnado del Centro de Educación Especial Nuestra Señora del Rosario. La cosa no acaba aquí. La conserje, que vive en una casa anexa al centro, está asustada y llama a la policía cuando ya la situación es especialmente grave, es decir, cuando hay gritos y peleas. Ni siquiera lo hace a menudo por temor a las represalias. Es más, la propia policía le ha recomendado que no intervenga directamente con los grupos. Los vecinos también han denunciado la misma situación porque ven desde sus ventanas lo que ocurre en el centro. ¿Y qué pasa? Pues que ven llegar a la policía y se escabullen por los casi 1000 metros cuadrados de patios, que saltan con mucha facilidad un cierre que ha dejado de ser operativo y que en vez de ser barrera disuasoria es la protección ideal para la práctica del botellón. Es un cierre tan sencillo de saltar para entrar como de saltar para huir. Es un cierre que pudo ser disuasorio hace 50 años, cuando el centro fue inaugurado, pero que no cumple ya su función. Creo que podemos coincidir que el patio de una escuela pública debe ser un ámbito aliado en la vida urbana de los barrios, por supuesto, y 1000 metros cuadrados en un colegio en plena ciudad es un lujazo. Pero después de las horas de clase y de las diferentes actividades autorizadas por el Consejo Escolar, un centro no es que tenga que estar cerrado, es que tiene que estar blindado. En consecuencia, ¿qué hacer? Señor Celemín, no digo que esto sea fácil ni que sea de ahora, pero sí que esta situación se ha descontrolado y que toca parar un proceso de vandalización que va a más. Le propongo 3 medidas. La primera, aumentar la altura del cierre por todo el perímetro. Es lo único que funciona, lo sabemos por experiencia. Ya hay unos 50 metros aproximadamente. Es una opción cara, pero hay que descontar la factura de desperfectos que su concejalía paga anualmente. Y además hay que trabajar por la imagen externa del centro, que es uno de los más grandes de la ciudad, 550 alumnos y 41 docentes, y que más escolarización recibe a lo largo del curso escolar. La segunda es iluminar este espacio. Si entendemos que a mayor claridad, más seguridad en los barrios, aquí es lo mismo. La oscuridad no ayuda al mantenimiento de las instalaciones. La tercera es establecer rondas de vigilancia de las fuerzas de seguridad, sin necesidad de llamamientos constantes y comprometedores para la conserje y los vecinos. Señor Celemín, por supuesto que es la educación donde empieza todo. También el ejemplo para que nuestros escolares cumplan las normas. Muchas gracias. Señor Varela, me deja estupefacto con esta pregunta. Alfonso Guerra diría que estoy pasmado. Desde el comienzo de este curso estamos tomando medidas.
Nos hemos coordinado con la Policía Nacional, con la Policía Municipal, para que patrullen por la zona. Se les ha facilitado incluso la llave de acceso al patio para poder intervenir en caso de botellón. Así todo, sabemos que los resultados no son lo satisfactorios que deberían ser. ¿Pero sabe por qué? Pues sencillamente porque la Consellería de Educación de la Xunta de Galicia es incapaz de ejercer sus competencias. El problema de este patio es que la extensa valla perimetral es muy baja y, por lo tanto, el acceso al interior del patio es fácil, tanto para entrar como para salir. Usted lo ha apuntado. La comunidad educativa les lleva reclamando a la Delegación Territorial de Educación, a la que usted pertenece, que eleven la valla del patio. ¿Y qué hacen ustedes del Partido Popular? Ponerse de lado y no ejercer su competencia, que es sencillamente hacer las obras necesarias en los centros educativos de esta ciudad. Y para más vergüenza, lo que está haciendo es estigmatizar a un centro, dando a entender que es un gueto y fomentando el alarmismo y la inseguridad. Mire, el CEIT María Pita es un centro maravilloso, con un equipo de profesores y profesoras muy profesionales, con un equipo directivo comprometido y con unas familias y un alumnado que son ejemplo de concordia. Déjese de escurrir el bulto, de confundir a la ciudadanía y de echar la culpa a este equipo de gobierno y póngase a dar altura a la valla del colegio, que es su obligación. Y ya verá cómo acabamos con las incursiones nocturnas. Nosotros seguiremos velando por la seguridad, realizando el mantenimiento y el servicio de limpieza, que es lo que nos corresponde. Pero además seguiremos llevando a cabo el programa de Coruña Educa para las actividades complementarias extraescolares y seguiremos dotando al colegio de intervenciones que lo están mejorando, como la pérgola de entrada, las envolventes de las fachadas, los murales del patio, y reponer todos los destrozos de los actos incívicos que sufre este centro. Señor Varela, dígaselo a la Jefatura Territorial de Educación. Dígaselo al conselleiro Román Rodríguez. Eleven la valla del colegio, que es su deber y es su obligación. Y el problema habrá terminado. Si no lo hacen, tendrán que rendir cuentas a la comunidad educativa del CID María Pita. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Varela. Señor Celemín, segunda pregunta do Partido Popular sobre problemas nos campos de fútbol municipais. Señor García. Gracias, señora alcaldesa. ¿Qué medidas tiene pensado tomar Inés Rey para solucionar los múltiples problemas existentes en los campos de fútbol municipales de la ciudad, Ceirís, Torre, Visma, etcétera? O Goberno deste Concello fixo o seu traballo nos campos da Torre Arsenio Iglesias. A obra está recepcionada deste mediodía. Está a punto de comenzar a obra da marquesina do campo de Visma e desde aí tempo traballa na planificación da mellor solución para o campo de Eirís. Gracias, señora Martínez. La verdad es que no dan una. Mire varios problemas que tienen instalaciones municipales. Campo de la Leima, terreno de juego en malas condiciones y urgencia de su cambio de TP. Los banquillos están en un estado de abandono y necesidad de reponerlos. Falta de limpieza en los baños y en los aseos públicos. Campo de la Greda, necesidad de realizar mantenimiento, peinado y cepillado del mismo y de reponer el TP en breve. Porterías portátiles rotas, puertas de antipánico oxidadas y deterioradas, dispensadores de gel hidroalcohólico rotos, defectos estructurales y papeleras rotas. Campo de San Pedro de Visma, sin cubierta, vamos a cambiarla por unas marquesinas como los paradas de buses, problemas de limpieza entre partido y partido, problemas estructurales que hacen que caiga el agua en los vestuarios de los árbitros. Campo de la Torre, con dinero del 2020, adjudicado en el 2021 y en el 2022 parece ser que se va a finalizar. Recortes varios en los TEPES del nuevo instalado que hay ahora, lo que va a producir una vida útil más corta. Mire, este no está plastificado, señor Laje, pero después se lo dejo. Este es el viernes 14. Un campo recién puesto. Coincidían las líneas de rugby con las líneas del campo de fútbol. Las áreas
pintadas grandes del campo de fútbol. Resulta que el lunes tienen que cortar esas líneas y retrasarlas todas para atrás. Falta de seguimiento de los proyectos, dimensiones irregulares de los campos, vestuarios obsoletos, poca agua en las duchas, deficiencias en los tejados, óxido en el techo, iluminación inadecuada de los campos de fútbol, campo de prácticas de golf es un campo de minas, mal estado de los greens, falta de iluminación, campo de iris adjudicado en el 2020 y paralizado en el 2022. Este es uno de los ejemplos del resumen de la gestión de la señora alcaldesa y de 2 concejales. Eso sí, los Campos de la Torre estamos haciendo trabajo de motricidad fina, óculo manual. ¿Se acuerdan del juego tradicional de los niños, de las mariquitas? Pero es un gobierno progresista. Mire, tampoco está plastificada, pero esta es la señora Rey, con algún concejal que se quería presentar, y dice que van a hacer campos nuevos en Feáns y una pista de atletismo. ¿Sabes cómo se llama eso? A Coruña no se merece que un gobierno les mienta. Llevo todo el mandato diciéndoles que no disponen de un programa para Coruña y menos en deporte. ¿Cuál es el resultado de sus acciones? Pues una política de remiendos, con recortes y con improvisaciones. Y si tienen mucho trabajo, tienen a la señora Con ahí, de brazos caídos. Pueden ayudarle. Por cierto, la concejala de Deportes, ante la pregunta de los partidos de la oposición en la Comisión de Deportes, ¿cuándo abrirá el complejo deportivo del Castellón?, cedía todos los balones al concejal de Hacienda y deja todo en manos de este señor. A día de hoy parece ser que en el primer trimestre, según la señora concejala, se va a abrir la posible instalación. Campo de Iris, adjudicado en el 2021, 8 meses para ejecutar y estaremos sin campo este año. Pero lo triste es que no estará en este mandato. Eso es lo triste. Entre que resuelven las alegaciones, entre que se redactará un nuevo proyecto con un aumento de un 25% del coste, mientras que se licite, se adjudica y se construye, marea y PSOE, señora Martínez, señor Martínez, que no está, han pasado 8 años y no tenemos campo de fútbol para los niños de Iris. Ese es un modelo de ciudad. Ya no decimos nada del mantenimiento, de la limpieza, por eso rogamos que sirva como ruego, señora alcaldesa, que estos campos sí que están dentro del registro de instalaciones deportivas municipales, gestionen estos servicios. Aunque, nuevamente, de los 23 contratos de servicios, la ineficacia de Deportes y de la Concejalía de Hacienda, pues solo 8 están en vigor después de 2 años y 2 meses. Esto es la realidad de Coruña, no hay más. Y por si tiene la tentación, señora Martínez, de hablar del campo de fútbol del Viña, efectivamente está mal. Está mal. Pero le aseguro una cosa, los 4 millones de euros que se van a invertir ahí y el millón que se va a invertir en los pabellones de la Xunta de Galicia, esos pabellones que la señora alcaldesa no quiso saber nada para el tejido deportivo coruñés, esos me refiero, pues seguro que a la persona que lo gestione estaremos encima de ellos. Muchas gracias, señora alcaldesa. Cando era rapaza, señor García, miña nai facíame a roupa. O día das probas era un suplicio, porque só vía telas, fíos, composicións que non era capaz de entender, e miña nai decíame, tranquila, cando vexas o resultado final, entenderás. E, efectivamente, chegaba o resultado final e entendía todo cobraba sentido. Aprendín entonces a non precipitarme e a respetar o traballo dos que saben, dos expertos. Cando outro día o vin metro en van, primeiro deume a risa, parecían vostedes Benito e compañía. Despois pensei, con mágoa, canto lles queda por aprender, por respetar o traballo da xente que sabe. Para os que non o viron, o señor García gravouse nun vídeo tomando medidas aos campos da Torre Arsenio Iglesias, aínda sen rematar a obra. A precipitación conduce a erros. O grave non é o ridículo que fai, señor García, o grave é que volve enganar os cidadáns. E repítolle unha vez máis, as súas mentiras, que adoitan ser, ademais, meteduras de pata, non poden coa realidade. A realidade, neste caso, é un traballo impecable, do que se beneficiarán case 20.000 usuarios ao mes. Un traballo que consistiu na sustitución do céspede artificial de 4 dos 5 campos, uns 20.000 metros cadrados, a renovación do sistema de rega perimetral mediante cañóns de rega emerxentes, mellorando así o uso dos terreos de xogo, xa que se suprimiron os aspersores dentro dos campos, e a homologación do campo 2 para, ademais de fútbol,
poder acoller competicións nacionais de rugby, unha demanda coa que se comprometera a nosa alcaldesa. Promesas cumpridas, señor García, sumar, señor García. Ademais de aprender a tomar medidas, deberían aprender a cumprir e a sumar. Mentras este goberno cumpre, efectivamente, os nosos rapaces sofren o lamentable estado, lamentable, non é que estén mal, é que están nun estado lamentable, que presentan os campos del Viña titularidade da Xunta. Tomen medidas, señor García, e aprenda a tomalas. As medidas tómanse con responsabilidade e profesionalidade, e non montando un teatriño cun metro para unha obra inacabada, lanzando ademais así a opinión pública acusacións infundadas e conclusións erróneas. O espectáculo deportivo que nos ofrecerán os novos campos da Torre merecen unha visita. Esta fin de semana estarán todos xa a tope. Invito ao que vaya esta fin de semana, deixe o metro na casa. Eso sí, leve para tomar nota cando lle pregunte aos rapaces e lle respondan que prefiren si xogar nos novos campos da Torre ou nos ruinosos campos del Viña. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Señor García. Última pregunta do Partido Popular sobre seguridade nos barrios. Señor Rodríguez. ¿Sigue opinando la alcaldesa que está sirviendo de algo el supuesto refuerzo de policía para mejorar la seguridad en los barrios, especialmente en Os Mallos e Orzán? Non é unha opinión. Os veciños da cidade así o manifestan e tamén os datos recentes o corroboran. Bien, lo cierto es que los vecinos y comerciantes de los distintos barrios de la ciudad lo que se preguntan es a qué espera la alcaldesa para tomarse en serio los graves problemas de seguridad ciudadana y, por lo que anticipa su respuesta, creo que van a seguir haciéndose todavía esta pregunta durante algún tiempo más. Y es que las ocupaciones, agresiones, robos, peleas no cesan, como vemos reflejado a diario en los medios de comunicación. Más aún cuando ven que su alcaldesa prefiere reforzar la policía local para multar a la ciudadanía en vez de para mejorar la seguridad en los barrios y desplegar la policía de barrio que estos reclaman reiteradamente. Mientras, los vecinos del Orzán continúan denunciando su desesperación por no poder ejercer su derecho al descanso por los continuos ruidos, altercados y peleas, la última de ellas con acuchillamiento en plena calle incluido. Y los de Os Mallos y Sagrada Familia siguen con problemas de robos, 3 en 3 días el pasado fin de semana, y ocupaciones ilegales. El último, un machetazo en la cabeza en una pelea en un edificio ocupado. Y no es un problema solo de estos barrios, lo es en muchos otros. Y por ello surge la duda, la legítima duda, acerca de si hay alguien preocupándose por la seguridad de la ciudad, ante la manifiesta pasividad de Gobierno municipal y también de delegación del Gobierno. Quizás habría que intentar ayudar al señor Millones para que superara en eficiencia, que tampoco lo tiene tan complicado, a su predecesor. Y todo ello, además, pese a que por primera vez desde que existen registros la ciudad supera la media nacional de delitos cometidos por 100.000 habitantes. De su respuesta yo intuyo, señor Borrego, que va a caer en la tentación de volver a darnos datos comparados con el 2020. Por favor, ya no es que insulta la inteligencia de los miembros de la corporación, respete un poco a los vecinos. Yo le estoy dando un dato oficial del Ministerio de Interior, el último que hay, falta completar el año, pero en el primer semestre del pasado año, por primera vez desde que existen registros, superamos la media nacional de delitos, no de sensaciones, por cada 100.000 habitantes. Concretamente, la triplicamos. Y frente a esto, el único balance que ustedes pueden aportar en materia de seguridad se reduce a 3 cuestiones. La primera, agotar el catálogo de excusas hasta que no les quedó más remedio. El segundo, crear un puesto de jefe de seguridad ciudadana y adjudicárselo a dedo a un integrante de su lista electoral, que ahora mismo ya es objeto de recurso en sede judicial. Y, en tercer lugar, reunirse con una plataforma vecinal de Os Mallos, liderada por una concejala socialista, para intentar blanquear la situación del barrio. No tenemos nada en contra de que usted se reúna con esta plataforma. Lo que sí nos parece mal, y así se lo dijimos en el pasado pleno, es que lo haga excluyendo a otra plataforma del mismo barrio, que, por cierto, es la que es más crítica con su actitud a la hora de abordar los problemas del barrio. Debemos reforzar el número de agentes, desplegar la policía de barrio, que para ustedes es como una suerte de Guadiana. En este mismo pleno ustedes dijeron primero que no, luego que sí, luego lo anunciaron en el Centro Cívico de Os Mallos pues con una medida novedosa y revolucionaria, que es que si los vecinos tienen un problema llamen al 092. Los coruñeses se preguntan si después de los últimos hechos, ese acuchillamiento y ese machetazo, los problemas de inseguridad le siguen quitando el sueño a la alcaldesa.
porque lo cierto es que en este tema el Gobierno municipal parece mucho más dormido que despierto. Pasó el momento, señor Borrego, de limitarse a llamarnos alarmistas, porque además yo no sé si usted es consciente que cuando nos llama a nosotros lo está llamando a los vecinos cuya voz hemos traído precisamente para evitar esa acusación, en la mayoría de los casos, en su literalidad. Y finalizo. Mire, se ha hablado mucho en estos últimos días, desde el pasado domingo, de la victoria de Nadal en el Australian Open. Y ayer publicaba su tío, Toni Nadal, su primer entrenador, un artículo de lectura recomendada no solo para usted, para todo el mundo, La imprescindible escuela de la dificultad, donde hablaba de aquellas frases que repetían en sus primeros años y que él fue, Rafa Nadal, asumiendo. Y entre ellas había una que decía, que él le repetía insistentemente, que decía: hacer todo lo que toca no nos garantiza el éxito, no hacerlo casi con toda seguridad nos garantiza el fracaso. Es evidente que llegó el momento de que ustedes, en materia de seguridad, reflexionen porque la alcaldesa y usted, señor Borrego, están fracasando. Reflexionen acerca de si están realmente haciendo todo lo que les toca. Nuestra opinión y la de la mayoría de los vecinos, sobre todo la de aquellos que ustedes no quieren escuchar, es que no. Gracias, señora alcaldesa. Xa pasaron vostedes ao calvario no pleno anterior da contundencia dos veciños queixándose de que califican, estigmatizan os barrios de forma malintencionada. Eu teño que dicirlle que todo delicto é perseguible, todo incivismo é reprochable, todo gamberrismo é intolerable, todo isto é sancionable, hai que prevelo e hai que actuar sobre el. Pero como a seguridade 100% a delincuencia cero, desgraciadamente non son compatibles, sí que nos toca traballar o máximo posible por minimizalos para mellorar a calidade da nosa convivencia. E iso é o que está facendo este Goberno municipal. Desde o contacto directo coas asociacións de veciños, localizando da súa man precisamente onde son os puntos onde hai que incidir ou os momentos, ata as intervencións directas da nosa alcaldesa perante a delegación do Goberno, de quen dependen as competencias en seguridade cidadá, precisamente para forzar un reforzo e unha actuación tamén dos corpos e forzas de seguridade do Estado, da Policía Nacional, como reflicten os datos. Falaba vostede de que a súa intuición dicía que eu iba a lle dar uns datos con respecto a non sei que informes. A súa intuición, señor Rodríguez, permítame a mesma que a da bruxa Lola, porque o que lle vou a dar son os datos, por exemplo, destes últimos días, non? Ideal Galego. Policía local frustra intento de ocupación en la calle Barcelona. Opinión. Policía Nacional detiene un joven de 22 años por agresión. La Voz. Policía pilla infraganti a 2 hombres que entraron a robar en un almacén. Policía detiene en la calle Socorro un joven que agredió a otro que se negó a entregarle la gorra. Policía detiene a 2 hombres que entraron en un piso desocupado en Riazor. Policía Nacional detiene a un hombre de 34 años que entró a robar en un piso de la avenida Arteixo. Policía desaloja vivienda ocupada en calle San Lucas. Caeron as casas de San José, o supermercado da droga. No día 13, a calle de Barrera, control de presunta ocupación por parte da policía local e o día seguinte tápiase a vivenda despois de desaloxar a ocupación. Hoxe mesmo, esta mañá, na Ronda de Nelle, un dispositivo policial da Policía Nacional desmontando o que había na Ronda de Nelle número 37. Sei que vostedes promoven aquí moitas mocións e preguntas que máis parecen películas de terror ou de distopías urbanas, non? Menos mal que non piden aquí que fagamos unha unidade precrime, iso o pediría Spielberg. Pero mira, todos estes datos, o que está acontecendo na resposta da policía, tanto local como nacional, forma parte dese plan de coordinación e das actuacións, como lle dicía da nosa alcaldesa, e dos reforzos que se fixeron a través das comunicacións cos veciños. Chascarrillos aparte, quero tamén facer un pequeno inciso e aproveitar a dar as gracias aos membros da policía, neste caso a policía local, porque non só nos ámbitos da seguridade cidadá directa en cuestións delictivas, sino en outro tipo de situacións, arriscando incluso as súas propias vidas. Este último mes tiveron unhas actuacións que permitiron salvar a vida de outras persoas en circunstancias moi complexas. A profesionalidade, o reforzo, o traballo e o compromiso da policía é paralelo total a intención da nosa alcaldesa deste goberno municipal por garantir cos mellores medios e co mellor traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado a convivencia da nosa cidade. Sigan así. Moitas grazas. Moitas grazas. Rematan aquí as preguntas do Partido Popular. Preguntas escritas serán remitidas antes do próximo pleno.
E pasamos xa aos rogos orais. Comeza a señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, é a segunda vez que traemos este rogo a este pleno e parécenos unha pobreza municipal que unha asociación cultural dun barrio que dinamiza o mesmo e que ten no seu haber múltiples actividades sociais e culturais e que convive tranquilamente ca asociación tamén veciñal do barrio, teña que estar a estas alturas implorando o uso dun pequeno espazo desocupado no mercado de Palavea. Espazo que, por outra banda, pois está sufrindo o deterioro como noutros espazos da praza, precisamente pola desocupación, pola falta de mantemento, polo desuso, polo abandono. Descoñecemos as razóns que impiden ao Concello habilitar o uso deste local para a almacenaxe dos poucos recursos materiais dos que conta a asociación, pero rogamos se lle dé a resposta mesma e se facilite o uso deste local para estes fins á Asociación Sociocultural Campo da Pena. Denuncian os veciños e veciñas da rúa Diego Delicado o abandono no que se atopa un baixo tras o peche dun negocio que ali estaba, unha papelería, e que agora é utilizado para o almacenamento na entrada de bolsas de todo tipo de material, sobre todo roupa e pequenos enseres que enchen esa entrada entre escaparates e pódense ver e pódense tocar a través da reixa do peche do local. O perigo está que ante o amontonamento atópanse incluso ratas, ademais do posible risco de incendio por cabichas ou porque alguén de forma intencionada prendelle fogo, estando ademais preto dun transformador de luz, aumentando potencialmente os perigos das casas baixo as que está. Xa sería o segundo incendio na zona. Rogamos á Concellería pertinente tome as medidas oportunas para evitar un accidente indesexable e para a tranquilidade dun vecindario que nestes momentos xa está altamente perxudicado. Por outra parte, solicitar a instalación de marquesinas cubertas nas paradas de bus da estrada do Mesoiro na DP 052. Na moción aprobada en xullo, esas que tanto lle gustan ao concelleiro, señor Laje, do ano pasado, pero que non se cumpren, con referencia ao barrio de Mesoiro Vello, se aprobaron por unanimidade unha serie de medidas, insisto, todavía sin executar. Unha delas referíase ao cambio das marquesinas das paradas de autobús no barrio na estrada DP 052 por non cumprir co seu mínimo cometido a parar da choiva, vento ou sol, así como a instalación nos puntos do barrio nos que carece das mesmas, sobre todo onde se comparte a parada de autobús ca de transporte escolar. A día de hoxe, as marquesinas existentes siguen estando en un estado deplorable. Pero o que é peor é que diante do parque infantil, frente ao Banco Sabadell, na parada de autobús onde se xuntan escolares desde os 3 anos de idade, por ser tamén parada de transporte escolar, non hai nin protección algunha, co cual nin a rapazada nin os seus familiares teñen onde resguardarse mentres esperan o transporte público ou escolar. Estando como estamos en inverno e coa proximidade de tempos de choiva, rogamos se cumpra co aprobado e se habiliten as marquesinas precisas para beneficio da veciñanza. E volvo a traer outro rogo que non é a primeira vez que ven a este pleno, outra vez esos rogos que lle gustan ao concelleiro, pero que non se cumplen. E non só en forma de rogo, sino que tamén xa veu en forma de moción. Moción que foi aprobada por toda a corporación, tamén polo concelleiro de Facenda. Espera a veciñanza de Bío que este goberno local teña ben a decentar a estrada de acceso desde Pocomaco ao Pobo, que neste momento, ademais de estar case sin asfalto, pois está a gravilla toda solta, vai golpeando os vehículos a medida que van avanzando pola costa. Pero que ademais tamén ten varios baches que dificultan o correcto tránsito pola vía. Rogamos a reparación desta estrada que estamos seguras non suporá un grande investimento e, pola contra, suporá unha grande mellora para os veciños e veciñas da zona que tamén pagan os seus impostos, entre os que está o imposto de circulación. E, por último, rogo oral para paliar a situación das persoas traballadoras do mundo cultural e do espectáculo.
Todos os partidos políticos deste pleno recibimos unha chamada de urxencia da plataforma, unímonos ou afundimos en forma de escrito con medidas que intentan dar solución á situación laboral das persoas que traballan na cultura e no mundo do espectáculo. Situación, ademais, agravada pola pandemia. Suliñan a cancelación de programacións e a baixada considerable de programacións que afondan na crise deste sector. E resaltan unha serie de propostas como son censo de persoas traballadoras no sector, a partir dese censo estudo de necesidades, incremento desde o Concello de programacións culturais que apoien as máximas persoas traballadoras neste eido, programas na rúa, nos teatros, nos centros cívicos, nos centros de terceira idade, investindo todos aqueles orzamentos que poderon aforrarse coa suspensión dos actos programados. Activar, ademais, intercambios entre concellos que dinamicen o sector, fomentar exposición de artistas visuais ou plásticos en locais da cidade, nova convocatoria de Presco con especial atención a este sector de maiores dificultades para remontar, insistir na necesidade de incluir as cláusulas de cancelación nos contratos, charlas remuneradas nos centros municipais e a creación, que xa se había acordado e aprobado, do Concello Local de Cultura. Moitas destas medidas, insisto, foron aprobadas en mocións ao longo do ano 20 e 21. Urxe poñelas en práctica. En eso consiste este rogo que levamos ao Goberno local en nome da plataforma. Moitas grazas. Señora Faraldo, turno dos rogos do BNG. Atentos no Partido Popular que lles vai a gustar. O Grupo Municipal do BNG é firme partidario, alén das diferenzas políticas, de que todos os grupos municipais e as concelleiras e concelleiros da corporación poidan desenvolver o seu traballo con plena normalidade contando cos medios adecuados. Por as razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que o Goberno Municipal dé as instruccións oportunas para renovar as cadeiras do Grupo Popular, dado o estado lamentável de moitas delas, e para que se proceda á reparación do escano do señor Celemín, evitando así situacións como as vividas nos últimos plenos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Para a súa tranquilidade e descanso hoxe, lle direi que no día de onte xa foron cambiadas. Non faga así coa cabeza. Se non lle é cómoda, buscamos outra, señora Gallego, pero xa teñen as sillas novas. Imos polo escaño do señor Celemín. Turno, xa ten as... Bueno, a ver, non discutan. Xa teñen as sillas, non lles gustan, pois igual non son cómodas. Pero as teñen, as novas sillas, sí. Turno da Marea, se calen. Unha pena que non me incluíse o señor Jorquera nese rogo. Non discutan. Turno da Marea Atlántica. Para os rogos, señor Lema. Nos non temos que ser polas illas. A empresa de seguridade Mersan, que dispón de 15 traballadores que prestan os seus servizos na estación de autobuses, o quiosco de Alfonso na biblioteca Durán de Loriga, a debédelles aos seus traballadores a nómina da paga extraordinaria de decembro, así como a metade da paga ordinaria do mesmo mes. Así mesmo, o 15 de decembro, a súa representación sindical envioulle unha carta á alcaldesa da Coruña solicitándolle unha xuntanza que até o de agora non tivo lugar. Por todo exposto, rogamos ao Goberno Municipal que se reúna a maior brevidade posible coa representación laboral da empresa, co fin de coñecer de primeira man a súa situación laboral e tomar cantas medidas sexan precisas para garantir os dereitos dos traballadores. Moitas grazas ao Grupo da Marea, non hai máis rogos. Turno xa do Partido Popular. Señora Cendán e o resto dos compañeiros. Non en poucas ocasións denunciamos que o gran acero da identidade da Coruña está en situación de abandono. A contorna da Torre de Hércules sofre a falta de mantemento e limpeza dende hai anos. Casetas, bancos e barandas rotas, sinais en mal estado ou tirados, luz deficiente, zonas verdes a monte, camiños secundarios perigosos e principais en mal estado, como os que se pode ver na documentación adxunta ao rogo. É por iso que rogo a este Concello que acometa dunha vez por todas as actuacións que correspondan para mellorar de forma xeral o estado do Parque Escultórico da Torre de Hércules e, en particular, os camiños por existir risco de caído para os seus usuarios, ben a bicicleta ou a pé. Grazas. Gracias. A menos de un mes de la celebración del Carnaval, no tenemos noticias alguna de la programación de estas fiestas. Por eso, rogamos a la señora alcaldesa que a la mayor brevedad posible haga pública la programación del Carnaval 2022, para facilitar la participación de todos los coruñeses y la visita de turistas que precisan de tiempo para planificar sus vacaciones.
La escalera mecánica de San Agustín lleva sin uso, cuando se presentó este ruego 3 días, hoy ya van 10, con lo cual muchas personas de avanzada edad tienen dificultades para acceder del mercado de San Agustín a la zona de la Plaza de España, debido a sus problemas de movilidad, que les resulta complicado, insisto, subir por estas escaleras. Se ruega que se proceda a reactivar cuanto antes esta escalera que utilizan tantos coruñeses. Muchas gracias. En el barrio de Alfalperra existen pocas zonas ajardinadas y las que hay están muy descuidadas. Por ejemplo, en las zonas que rodean las escaleras mecánicas de Maestro Clavé. Por eso, ruego a la señora alcaldesa que a la mayor brevedad posible y a petición de los vecinos procedan a la sustitución de un árbol que se ha secado en la calle Dr. Fleming, esquina con Sinforiano López, y realicen las labores imprescindibles de mantenimiento de las zonas ajardinadas antes indicadas. Gracias. La parte final de la Fuente San Amaro, de la calle Fuente San Amaro, entre las viviendas y la residencia Torrente Ballester, es una mezcla desordenada de tierra, asfalto, hierba, grafitis y coches aparcados de cualquier forma. Por ello, ruego que este Gobierno municipal cuide como merece este rincón de nuestra ciudad y realice las gestiones oportunas para urbanizar la parte final de esta calle, que es entrada y salida de los vecinos que viven allí y mirador privilegiado con una vista espectacular sobre el Atlántico y el barrio de Adormideras. El Blanca Quiroga fue un barco de rescate varado ahora en el Parque de Vents. Representa una historia detrás que merece ser conocida no solo por todos los ciudadanos, sino por las personas que visitan esta ciudad. Símbolo de la primera base en España de la Cruz Roja del Mar, este barco salvó numerosas vidas y participó activamente en tareas de salvamento en las catástrofes del Urquiola y el Mar Egeo. Los vecinos entienden que no solo es importante cuidar los rincones de nuestra ciudad, sino también nuestros símbolos y una historia como la de este barco, que es de sacrificio y solidaridad. Por ello, ruego que este Gobierno municipal recupere para el barrio de Monte Alto el Blanca Quiroga y lo ubique en la rotonda entre la calle Manuel García Canzobre y Agra de San Amaro, donde pueden ser más visto cerca de la plaza de Adormideras, que lleva su nombre, y frente al océano, donde tantas vidas salvó. Hace ya casi un año que la Comisión de Transparencia no se reúne, pese a las reiteradas solicitudes del Grupo Popular. La Marea se empeñó en presidir esta comisión y desde que su presidente, que ahora no está, se lo pueden transmitir, don Iago Martínez, está de luna de miel con el señor Laje, no tiene ningún interés en que se rindan cuentas. Negocian el presupuesto en los despachos de la primera planta sin luz ni taquígrafos y a ninguno de los dos les interesa hablar de la falta de transparencia. Por ello, ruego que se convoque cuanto antes la Comisión de Transparencia ante los numerosos asuntos que el Grupo Popular ha propuesto para su inclusión en el orden del día, a los que estamos esperando respuesta desde hace meses. En el pasado pleno y también en anteriores, además de por registro, en 2019 se solicitó la renovación de las sillas del personal del Grupo Municipal. A esta petición se suma también el BNG, gracias señor Jorquera, añadiendo también el arreglo del escaño del señor Celemín, que también nos unimos a esta petición. Nos han hecho llegar 2 sillas, es verdad, ayer, porque hoy había pleno. Ninguna es para ningún concejal, pero todavía hay varias que no tienen respaldo. Yo les digo, sin ver las que tienen todos ustedes, se las cambiamos ya, cuando ustedes quieran. Por eso, ruego que Inés Rey actúe y atienda los ruegos de estos 2 grupos municipales. Nada más, gracias. Remata aquí o pleno ordinario do mes de febreiro. Moitas grazas a todos e a todas por este intenso debate no día de hoxe. Nada máis que por a miña banda despedirme, que teñan moi boa tarde.